¿Qué tal? Bienvenidos a Reconcho Gamer. ¿Qué tal? Son o Digochiño Amarelo. Seguimos a Sonic Superstar con... Hola, ¿qué tal? El servidor ya Gordillo, Yoga Mil, que está confuso por lo que acaba de pasar, porque non sabía que íbamos a facer isto. ¿Qué tal, xentes? Por repartición cordial, John vas pillar a Sonic. Eu vou pillar a Tails. Sonic, normal, non de Lego? Ah, vale, ao darlle aí, Sí, podes estar. porque non me gusta delegar, entón non delego. Vale, inicio do xogo. Animación do comezo. Non entendo por que hai fliquis gigantes de repente. Porque non son fliquis, Son flocos. son fliquichocobos. Prefiro Sonic do Lugo, di Capitán Gastón. Non é de Lugo, quedamos en que Sonic é vasco e é de Guecho. Sonic de Guecho. Lembrai. Lembrai. Vale, Esta miña e cámara. aí temos eso, Fang de Hunter e a Trip de Trippy. De Robot. Trip de algo, é Trip. Trip. Se está. Trip. De tripas corazón. Pois aí vai Fang. Claro, Fan saiu no Triple Travel. Por primeira vez, non? Sí, xogo da Da- o cuarta Sonic de Game Gear. Non chegou a Master System. En Brasil porque sí. Non, dubido. en Brasil saiu o Chaos, creo. Bueno, o Chaos O sí. Sonic Chaos. Pero o Chaos saiu tamén en Estados Unidos. Perdón, en Estados Unidos, en Europa. Bueno, Pero podes xogar no Sonic Origins. Ostra, que lonxe está a cámara. Sí. A dos xogadores está máis lonxe, vale. Vale, que facemos? Espérate, imos planificar. Esta primeira coordinámonos un pouco e logo a pasar a fase rápido, non? Vale, sí. Espera, quero probar unha cousa. Podes agarrarme mentres vamos? Sí. Oh, Perfecto, xa está. Todo feito. Ala, pues nada, traballar eu. Tía, gozar. Ala. Vale, se collo os tenis, collo só para min, non? Sí, te- claro. Adeus. Leu. Premendo un botón aparece de novo, moi ben. E aparte que a velocidade que levabas ti máis ou menos. Ah, ben. Imos a... Vamos a fazer especial, sí, para Sí. ver como é. Imos os dous. Sí. Non o sei, nunca xoguei multijugador. Hostia, Capitán Gastón e Shogun, de Sonic. Que non tiñamos aquí cando solteiro verdes, porque te diga que está falando do fan game de 16 bits. Ah, sí, o remisión. Creo que estás tú só, No, estás ti. Ah, estou só. Sí, moi ben. Vale, é quen entra entón. Ou... Pero estas fases de... Ahora ti. ahora- ¡Oh! son 3 movimentos cada un, vale. Veña, deixe, remata. Vale, ves abaixo que hai un indicador. Sí, sí. Ah, mijo. Ah, está ben pesado, Ten máis mérito facer en cooperativo que só é un pouco aburrido de momento. Creo que logo se complica. Eu non lle pillei o xeito de dicir, Un novo poder, este é o poder do Kagebushin, sí. Da Vale. multiplicación. Multiplicación. Esto, ahora cada esmeralda ten un poder relacionado. Un pouco pillando a herencia dos Wisps no Sonic Colors. Pois imos de buscar sempre aí unha especie de cousa distinta a facer de movimento, aínda que logo volveremos a fases como Vale, funciona. aquí explícanos como funciona o... Sí, darmo a min, basicamente, co botón analóxico dereito, damoslle para baixo e ahora ao botón que está arriba. Porque isto se xogas en Xbox ao Y, en este es un triángulo, este está. E se dou ao L máis R, al principio debería parar, pero non fai. Ben. Ben. Vamos a la... Volvemos a Bridge Island Zona. Vale, deixame darle aquí a sardiña, moi ben. Vale, e cando pasamos por aquí o poder restaurase. O sea, os poderes estes das esmeraldas vas gastando e Era, cando polo pasamos... que sexa, mandaba onde estaba eu non mandaba Sí. así. Non sei. Sí. Iso nos checkpoints, o poder das esmeraldas que se vai gastando cando usas, pois recuperas. Oh, había aí unha cousiña. Non sei, isto está indo moi só. Da igual. Había unha medalla por ali arriba. Espera, probamos o chisme este. Se podes? No. Foise. Pois co vento. Adeus. Hola. Vale. Dai. Os anéis a conta vai por separado. Ai, mira, hai aquí un... Ah, pois métete. Xa me metí. Vale, esta é a fase bonus. Hola. ¡Xogo superado!
Non me pasa. Xa empeza a Switch cos seus bugs. Moi ben. Pois nada. E Ti López cobrando royalties porque soa a súa música. Ti López, eu López, nos López. De feito, é unha cousa rara porque... Non, iso foi o poder. Dalle, uso. A verdade, dalle o botón. Sí, dalle, estou usando. Vai. Moi ben, é curioso porque Ai, maldita sexa Switch. Porque outra vez non Sonic Colors Ultimate, non. É curioso porque o tempo non está pasando, pero os anéis xiran, as nubes van, os ventos de Forza 7 como Maruxía. E aparte, o non vai o botón de start, a ti non te vai nada, non? Non, a mí non me vai nada. O sea, hard reset. Sonic Team patrocina este espazo. Ui. Comezamos ben, xa temos outro motivo máis polo que non ir a fases de especiais. Sí. Miña dúbida é, agora a partida podemos seguir no medio do acto. Non. No Sonic Origin Plus sí que había estas cousiñas que por cada punto de control seguías aí. Verémoslo agora. Este momento no que estou empezando a arrepentirme non pilla a versión de Play 5. Dixen, teño máis mandos de Switch, así sei que xogar en cooperativo. Os trofeos non son gran cousa, son cousas normaliñas, non me dan... Ai. Haberá que darlle para atrás e para diante no streaming outra vez, o sea, haberá que... Sí, este título fai salvamento automático e tamén parálise automática. Vale. Algo aquí pasou. Modo historia. Vale, entra ti, sí. Vale. Esmeralda mantívonola polo menos. Sí, moi ben. Aí ese da. Mira, vale. pues xa bueno, aproveitamos, sí. Aparece un hub que lembra todo ao Sonic Generations. Eu he de dicir que me lembra máis se cadra os xogos de Kirby. Porque ten acto 1, acto 2, despois ten aquí unha cousiña especial aí arriba, un outro especial. Que o antevino un poquinho que de que iba. Claro, que é a fase especial de dietista realista. Lista, efectivamente. Ui. Que non podemos ir. Non podemos, non temos frutas insuficientes. Vale. E temos a loxa tamén aquí para comprar as cousas para multixogador. As partes dos robots para multixogador. Eso, se non peto o xogo 400.000 veces, tal. E aquí está bloqueado o mundo 2, que hai un 2 por ali. Pero hasta que non pasemos o acto 2, pois nada. O primeiro que pasar o 1. Pois veña, pois imos polo 1 porque ao ritmo de hoxe xa está Sonic Team facendo isto máis difícil do que... Pintaba moi doado. Sí. Pero... Sega... Nunca cefrado. É desde o comezo, vale. Pois imos dando. Pois vamos a tope, para diante. Sí, xa está Emeralda. As fases de bonus, bueno, se caemos noutra podemos... Eu casi prefiro probarlo agora. Vale, da igual, logo seguiremos no acto nos camas. Sí. Este xa é que xogamos antes. Realmente, non? Sí, pero é para mostrar. Entón, cando só se pode conseguir unha esmeralda por zona. Cando xa tes unha esmeralda nesa zona, na fase de bonus o que consegues son moedas. 5 medallas, perdón, non moedas. Boas, Gobichito, pois aí onte. Así que estamos aquí pillando de fresco, xa vendo todos os bugs. Hai que mandar o botón. Tóqueche. Eu non entendo moi ben como vai isto, porque podes escoller onde te enganchas. Sí, podes moverte un poquinho, ves que estou mandando de un lado para outro. Sí. E máis ou menos para onde quede apuntando este chisme. Hai un tempo. Mira, que ahora está se nos dando regular, pero porque tamén ali hai un poquinho. O tempo ten que ver cos anéis. Vale. Vale, ese sitio son anéis, vale. Ui, e aquí estou viendo moito. Bueno, xa está. Xa está. Bugs, de momento en 3 minutos creo que xa tivemos o primeiro bug de nivel reiniciar fase. Pero en fin. Foi por se meter no multixogador, meterse unha soa persoa dentro do... E logo tamén temos o bug de Saturn. Teño por ali. Podemos pillarlo despois. Igual xa non me esa conta. Veña. Por algún motivo agora a cámara vai contigo? Sí. Entón, as medallas, como comentabas antes, valen para... Que eu as pillei agora aquí de repente. E para desbloquear personaxes un pouco editor do Sonic Forces, pero con robots, non? Exacto, son os robots que se usan para multixogador. Hai un, o sea, para multixogador online, porque este multixogador é local.
Pero este é o local, pero o xogo dos robots pode xogar online. Que é a cousa. Que máis que xogar. Entón, para o online que é unha pelexa de robots, que se nos dá tempo despois xogaremos, e se non, pois non. Estamos separate ways, como no... Sí. Pois nese modo podes customizar o teu robot con partes de robots, de algún robots que existen, tipo Metal Sonic ou Mecha Sonic. Vale, eu aquí tendo a morrer bastante. As veces que probei onte... Non corras demais. Salta no momento e xa está. Ahora vai caer por arriba porque sí. E aquí onde morrín eu? Eu morri. Non, non podes... Ah, non podes volver. Non. E xa está. Morrer de morte morrida. Pois moi ben. E non se pode facer o de... Cando cae a meta de darlle golpes para que rebote, non? Vale, pero Gobichito, cortas o streaming. Claro, eso aí non sei. Nos temos aquí, non hai incidencia do streaming. Espera que vou poñer outro chisme, pero non temos nada. Non sei se igual por estar en HD ou en alta definición, pode ser por iso. Pero bueno, en principio creo que está estable bastante o... Estamos tirando do cable gordo. Vale, aquí agora podemos volver a xogar a fase, cousa que non desexamos. Ir ao mapa. Pero imos tirar para diante, non? Xa vimos o mapa antes. Así que imos estar pendente aí. Para diante. Vale, gracias Manuel Durán. Imos, isto, entre que empeza un acto e vai o seguinte, pois pantalla de carga aquí. Estamos un pouco oscuras. Logo, reparade en como ralentiza o xogo. no, porque está cargando todo iso. Sí. Vale, dámoslle. Vai. Vale, pois... Home, si eso foi porque fuches egoísta. Eu estaba esperando por ti e ti no momento que piras as zapatillas xa non me importas nada, Tails. Ala, adeus. Xa, como decide o xogo quen ten o foco dos dous? Porque ás veces estás todos... Digo show, malamente. Tra. Sí. Este gimmick non entendí. Give me 5, give me 4. Wow. Estou xogando moito. Mira a fruta. Queres pegar a froita? Nah, o sea, queres probar a fase da fruta para que se vexa? Pero ahora que ter as dúas. No, é unha só para Vale, xogar. imos facer. Como se xogará isto? Imos por aquí, pillaremos así. Vale, sí, está. Eu pillei a da Atom outra vez. Pero con unha só xa nos chega para... Vale. Non sei se que se gasta ou... Oi, vale, cada 100 anéis que collamos entre os dous. Entre os dous danos unha medalla. Sí, porque vidas non hai. Vas Manuel Durán. Aí mandándonos saludos. Creo que era México, pode ser que nos estaban escoitando aí. Hai xente que fai tempo non pasa por aquí. Epa. Se rachou. Pero vamos, atréveste. Xa non está. Xa non se pode. Ben, agora chega Robotnik. Vale. Unha cousa que non me gusta destes bosses é que non se poden spamear ataques. Ou seja, nos xogos tradicionais de Sonic en 2D podeslle dar 20 golpes seguidos e pasalo en segundos. Aquí non, aquí daslle un golpe e ten un tempo de espera ata que lle podes dar o seguinte golpe. Vale. Moi ben. Entón, se lle das un golpe, Mira, sí. agora ten un tempo de invencibilidade. Sí. Ata que lle das outro, tempo de invencibilidade. Eu estou distraendo, Das outro. Estou distraendo. Non ves, estou lle dando golpes e non vale de nada. Por qué? Porque... Vale, agora ten unha segunda fase. O bicho este. Agora vai coller uns brazos. Vale, e o poder de Esmeralda só podo usar unha vez ata que paso por outro punto de control, non? Entendo. Sí. Eu diría que aquí spamei, empecé a darlle golpes, perdín anéis, dame igual. Xa, que non se pode spamear, ves? Darlle outro golpe. Ya está, pero isto sempre pasou nos Sonics. Iso sí, cantos toques hai que darlle? Eu contei 6. Eu contei 6 onte, hoxe ahora non me deu para contar. Sí, son 4 na primeira fase e na segunda. E aquí podemos conseguir unha fruta tamén neste jackpot. Estaba todo calculado. A equipe conseguiu. Tan.
equipe A, ¿no? Sí. Queres sair para probar a Veña, fase fruta? imos dar a fase da froita. Aquí tenemos unha pequena imaxe de transición para o seguinte mundo, entendo. Sí. Vamos aí a... Non moi traballado neste caso. No. Volvemos co lag, veña aí la Gaia a tope, veña aí, conxélate. Uf, que fluido vai todo. Por certo, se anda por aí Wiki Filloas, graciñas polo seguimento que entrou hoxe o domingo a tarde. Vale, e isto que sería? Hai que usar unha fruta, vale, vale. Sí, temos dúas. Froita. Entón, Isto non xoguei, eu sí, hai que subir ata arriba de todo. E polo camiño ir collendo cousas. Moi ben. Eu marcho. Eu abril. Ah, vale, con... Vale, Con auto... Esto, autoscroll. Exacto. Desplazamento automático. Exacto, e o de abaixo, pois mata. Isto como nun dos xogos da Game Gear. Non hai ningún xogo con autoscroll vertical. Non outro scroll vertical, pero sí que ten unha fase... Bridge Island. Bridge. Ah, que homenaxe. É unha referencia. Sí. Colle as moediñas todas, a ver que pasa. Merda! Colle tamén. E reboto. Home, Reboto, claro. reboto e no teu puesto. No teu E puesto. perdes algún anel, non? Polo camiño. Algún anel, sí. Anel. Anel Gaiman. Anel. Un saúdo a Neil Gaiman, que nos estará vendo. É o anel... Armstrong. O que facía... Non, o que facía de... Non, ese... A Neil Patrick Harris. No, Cantos Sam Neill. Era ese, o de Parque Xurásico. Non morreu un de Parque Xurásico hoxe ou onte? Ah, nin idea. Creo que morreu alguén de Parque Xurásico. Por favor, chat, quen morreu de Parque Xurásico? Quen morreu? A ver, morreu? necrolóxicas, quen morreu? Se non o din no lugar, eu non me fío. Perdedor! O sea, mira cantas medallas, que non moedas. Sí, e son pa min, sábelo, non? Porque estamos xogando na consola miña que veña a partir de ahora. Isto é amizade, amigos. Que fluido é este xogo, que me encanta, é super fluido. Ah, novos produtos na tenda. Por qué? Porque capitalismo. Sirene de emerxencia. Moi ben. Non queremos ir. Ostras, pero que na túa cara, Ala, veña. Veña, acto... Ai, mira, este tamén ten... Ah, pero isto é un acto Sonic, vale. Esta Sonic que só pode xogar Sonic? É obligatorio, non? Non, Vale. Pois... creo. Cheguei a xogalo. O acto Sonic é simplemente un ir pa diante contra Fang. Vale, vino nos trailers. Sí. Non ten moita cousa. Ai, Speed Jungle. Speed Jungle. Moi ben. Que queres facer? Eu pasar o xogo, tú? Vale, pero queres parar nalgo? Imo máis rápido? Isto é moi Sonic CD, Nótase que estivo aí na Autoshim facendo o xogo, porque isto... Speedway, Stardust Speedway, non? Efectivamente. É que talmente. Sí, home, claro, esta mecánica sí. É a mesma mecánica. Fíjate esta mecánica. Pum, Vale. aquí estou. Aquí, pop. Ah, Ai, vale. merda, perdón. Foi pola miña culpa, polo que parece máis. Adeus. Por lo que sexa. Imos pillar a esmeralda, polo visto, sí. Vale, se ofrecemos tamén como antes, non. Esto moi Mega CD. Sí. Fases de bonus de Mega CD, concretamente. É que neste xogo estivo envolvido Naoto Oshima, que foi o que fixo o Sonic CD, aparte de participar no Sonic 1. Deseñar personaxes de Sonic e tal. Porque o outro creador de Sonic, Yuji Naka, por algunha cousa, pois non estaba disponible para facer este xogo. Estaba ocupado... Está na cadena, vale? Está preso. Vale. Yuji Naka está preso. Ah! E nos temos dúas esmeraldas. Esta para que va. Para que vale esta esmeralda. El novo poder. Cañón O cañón. do Colorado. Si Colorado estamos un pouco na imaxe aí. Realiza unha arrancada polo aire, moi ben. Arranca polo ar, veña. Moi ben. Isto é moi Wisp.
Supostamente podes facer iso varias veces, como cos wisps. Non sei dicir wisp. ¡Ah! Estoy en unha rai. Queres... Por min, probamos outra vez ir a unha fase de... Vale, cando... Adeus. Claramente buena referencia. ¿Dai outra vez? A ver, ¿no? Sí. Bueno. Moi ben. Pois... Ah, vale, non mires. Hai os morceguiños de Marvel Zone, moi ben. ¡Uy! Ei, métete! ¡Ah! Vale. Démonos metidos dous, o xogo non se bloqueou. De momento. Pero antes é como que estabas lonxe de plano, non? Sí. E como vais a isto a dous? Pois a dous. Isto é un homenaxe ás fases bonus do Sonic 1. É un homenaxe aos pesadelos da nosa infancia. Sí, de feito, a musiquiña mesmo é reminiscente daquela. Sí, instrumentación. Sí, Un vals. sí, sabrás pois tamén, pero a melodía... Un, dos, tres, la cartola. Bueno, dos, está para ti, tres. moi ben. Unha para cada un, veña a ver quen fai esta. Non é unha competición, pero sí. Ah, e son as mesmas. A ver... Pero iso fixo xa trampa, non? Sí, cando desaparezo do plano, aparezo contigo. Pero que tontería isto. A ver, para que valen as moedas? Para desbloquear cousas no modo batalla. Se fose unha cousa que nos enche o corazón, pois ben. Ah, mira, teño que poñer quen foi. Eu dúas. Sí, pero a segunda, porque, en fin. Non conseguimos bonus perfecto. Que pillar todos os anéis, entendo. Supoño. E aparte os anéis non se manteñen a este mundo, quero dicir, non se suman. Non. Non. Os anéis valen para pouco en xeral neste xogo. Para conseguir medallas. Por conter un para non morrer. Ai, a con. Sí, porque aparte está pasando cousas raras aí cando reapareces, verdade? Sí. Sí. Veña. Veña, ala, que che den raposo do cara. Ah, non deixa dar ir para baixo aquí. Tens de saltar. E va querer dar para baixo. Para facerme bola e matar os bichos. Pero se estás grindando, como estás... Como estou falando contigo? ¿Cómo te vas a hacer bola grindando? ¿Cómo non me estou cansando? Onde estás agora? Hai tantas dúbidas neste xogo. Fallo o entrar. Pero entrar quen? Que está a pasar? Non quere entrar. Sai da nosa A casa. cámara esquizofrénica de Capitán Gastón. Oh, unha velutina. Pero ten espiños, a que sei que é unha veluspiña. Non me he patentado. Sí, todo bien. Oh, claro, porque como houve unhas mecánicas. Claro. E agora vou tardar 4 anos en volver a atacarvos. Por que? Porque tal. Veña aí. E digo eu, sendo eu teis, se fago así non vou xa acelerando o proceso. Non, Non. a ver que intentalo. Só lle podes dar golpe cando o xogo queira que lle des golpe. Ou, cando o xogo quere que lembre como son os controis pa... Sabes que hai un problema? Que eu non xogo co analóxico e ti, por razóns obvias, tampouco xogas co analóxico. Entón para apuntar é moi complicado. Porque hai a precisión é apuntar analóxico. Pero a mí pareceme... Podes darlle co R varias veces para, o sea, para cambiar de poder. Vale, aí, veña. Ah, vale. Levamos 2 toques. Sí, no. Ei, Concello de toques. Ui, que salvada tan bonita, Parecemos un equipo todo. Hala, chao. adeus. Pero, como se de plano? Ai, parche is coming. Que fan? 3 toques, por que sí? Sí, 3 toques. Moi ben. Porque é un número bonito, 3. Pero non se pode... Sí, sí que se pode, sí que se pode. Ven, pódese, ven. Chao. Utilizan algunhas músicas, algunhas melodías, outras non. Pareceume ler
mini análise musical. En Bridge Island, a primeiro zona, é de Ti López, e digamos que a música do segundo acto é unha variación da do primeiro. Quer decir, isto é unha cousa que se enlleira no Sonic 3 Knuckles, tamén no Mania. Creo que non vai pasar en todos os actos. Que se lleva o Sonic? O Sonic creo que só podes xogar tú. No, tío, que eres Sonic. Ah, claro, son eu. Non, claro. Pois a todos, veña. Por ensinar algún, digo. Como queiras. Son as 7 menos 10. Así eu descanso e dedico a streamación. Hola, que tal? Como saliu de dentro semexante paxaro? Que sei. Son streamer. Teño que responder as cousas do chat. Non, isto non vai así, non? Que fluido vai este xogo. Que fluidez, Isto aí. tamén é fluido. Fluidez. Iso é De Cacola. Cacola, efectivamente. Cacola. Falla o entrar. Veña agora. Hola, por que non se está movendo Iago? A que estás xogando tú con Sonic? Por suposto, son o xogador 1 e eu teño todos os dereitos pa... Obviamente, pois o xogador 1 que vai xogar como Sonic, a pesar de que o xogador 1 era Tails, e o xogador 2 que era eu era Sonic. Esta fase lembra moito a corrida contra Metal Sonic no Sonic CD que tamén fixo Naoto Oshima. Demasiadas cousas semellantes ao Sonic CD ten este xogo. Só que on rails, non? Vale, moi ben. On rail, sí. Teño que golpear, sí. Non tens que golpear, tens que ir para diante e acabar a fase. Vale. Simplemente fuxir. Estamos seguramente na lúa de Endor. Estou vendo as paraxes que hai ali ao fondo. Sí, están Parece aí. as torres de control dos rebeldes. Están aí os Ewoks. Non era exactamente iso. Misturei planetas. Cal era o que estouparon? Endor. E a lúa é onde están os Ewoks. A lúa de Endor é onde están os Ewoks, sí, claro. Agora... Non facía falta. Non facía falta. Estaremos los dous agora, estarás tú só. Que non sabe? Que non sabe? Qui lo sa? De feito, se aparece Sonic, que non manexa, tío ou eu? Tú. No. Sí. Sí. Non aparece Tails, non? Moi ben. Porque o xogo decidiu que Moi ben. que multixogador sí, mas non tropo. Sendo super dinámico este xogo, super ben todo. Bueno, a ver, no chat aí dicide cousas Cousas. que eu estou aquí aborrecido. Un saúdo a Arnejado, que nos estará vendo desde a súa casa, a Wikifilloas, a que nos están seguindo, a Capitán Gastón, que se inscribeu co Prime. Un saúdo tamén a Rúa de Petín, que tamén nos está vendo aí grandes as festas da Rúa de Petín. Tamén un saúdo a Pobra do Brollón. Tamén a... Hai que ver o lugar, este... Hai que ver o lugar esta sexta feira, porque sae Eric, un rapaz tranquilo, que é unha persoa maravilloso. Comprade marmelo de Travelo. Lembrade, marmelo de Travelo que vende Eric, que fai el na súa casa co seu propio marmelo. E o marmelo do Eric é o marmelo máis saboroso que hai. Co seu propio marmelo. O sea, un marmelo que fai co seu propio marmelo. Non estou entendendo. Claro, ten un marmeleiro que dá marmelos, e con marmelo fai marmelada do doce do marmelo, que é marmelo de Travelo. Marmelo de Travelo. En teoría non teño que ir por aquí, verdade? Na teoría non teño nin idea. Non creo que é para a esquerda. Isto é como na vida, hai que ir a esquerda. Estou facendo unha cousa antinatural, que é xogar co analóxico. Que me estás facendo facer? Sega. Non quero ir para arriba. Como todo o mundo sabe, no Sonic sempre a mellor rota é a... Bueno, o salto non se sinte tan mal, salto nas diferentes pendentes, eu creo que iso nin tan mal. Non teño claro como teño que esquivar isto. Saltando. Pero... pouco máis suficiente é. Saltar ou facerte bola. Bola, como over. Faise me bola isto, ¿no? Aí está. Que dinamismo. Ahora grindar. Porque sí. Moi ben. Moi ben. Moi ben, aí. Moi ben. Aí chimpa, pequena langosta. Isto é un secreto.
non todo o mundo sabe que é un bicho dourado. Sígame para máis consellos. Bicho dourado, que é un bicho que comeu unha medalla, por iso é dourado. E en caso que xogades en PlayStation e Xbox tamén vos vale para un trofeo, que creo que é atopar todos os robots dourados do xogo. Que hai un por acto, entendo. Eu non o entendo, pero a verá. Aquí agora hai que romper esas cousas de pedra. Pero non quero. Vai carra moito, Eu case que agradecía poder xogar un pouco este xogo tamén. Pero tía que viñeches aquí. Porque isto é como cando vas a casa dun amigo cando es pequeno e pasa... O cando ías antigamente, agora xa non sei como fan os rapaces. Ías a casa do teu amigo e vías como xogaba el os xogos mentres tú Que ti mirabas. esta fase xogáchela xa. Eu xoguei na miña casa, pero... Eu non vim aquí para estar mirando para ti como xogas, Pero acaso quen é o fillo único dos dous? Un saúdo para miña irmá, Que se note. que non nos estará vendo. Porque non me ve. No, pero non te quere porque tes este tipo de actitudes. Sí. Só atrás mátame directamente, verdade? Ela é máis de Animal Crossing. Estará xogando Animal Crossing na súa Switch agora mesmo. Ou traballando, non sei, cousas de adultos. Ué. Si é verdade que aí a resolución da textura que acaba de caer por aí desa ruína non era, digamos, de PlayStation 3, ainda menos. Oh, que lle fixo a Tipi? O meu novo personaxe favorito. Para que serven as medallas? Como comentábamos antes, capitalismo. Para mercar produtos na loxa. Que se che parece? Imos xa por ela, xa que preguntan. Imos a ela e logo xa nos metemos en tirar para diante ata que se colgue o xogo. A Cutesten, Cutesin, Sí, que cute. é super cute. Diseñado por Naoto Oshima tamén. O Trippy ese. O mismo o Sonic CD. Sí, Que casualidade. sí. O que? Dos dous creadores de Sonic, o que non está no cárcere. Efectivamente. De momento. De momento, non se lle coñece evasión fiscal aínda. Metasonic Novos azul. frutos, Metasonic azul. Ah, vale, parece desbloqueando cosas. Non sabemos por que motivo. Por xogar as fases estas, seguramente sexa, creo. O único patrón que vexo aquí. O único patrón, porque vos non estades aínda no Patreon. Facedevos Patreon. Este xogo igual de aburrido Recocho Game. que de ver que de xogar. Vale. Podes comprar cabezas, corpos, brazos, pernas. Ni que fose Frankenstein. Vale, as que son cosas recoñecibles ou máis caras. Pois estos son as medallas. Cabeza de abóbora, de payaso, de cuello mecánico. Brazos de Chegamos metal cartos Sonic. pago. Veña, oso robótico. Que non quero un oso robótico? A falta de Cocaine Bear. Que dis de cocaína? O oso da cocaína, é unha película. De un oso que lle meteron moita cocaína e se volveu tolo e mataba xente. É unha película. Eso é verdadeiro, eso hai nunha película. Se queredes ver filmes, ide ver O Corno. Está no cinema, que está moi guai. Cinema galego. Onde votan? Pois por toda Galiza, prácticamente. En Santiago de Compostela está nos 3 cinemas. No Compostela, na Numax e nas Cancelas. En Vila García non. Vila García, porque ali xa o viviron. Eu non sei de que vai, é verdade. Máis alá de que hai unha escena de parto nos primeiros 14 minutos da Sí, película. pois o corno é como lle chaman o que eu chamo, o sea, na miña terra chamase cornecho, que é un fungo que sai na cebada, que ten propiedades alucinóxenas por un lado e abortivas polo outro. Ata aí podo ler. Non estabas lendo. Xa, pero unha referencia a 1, 2, 3. Pero mira, son 2, 3 pequenos. No, xa era grande. Ah, sí, porque é moito máis rollo camiño. Non lle pareceu o xogo moi interesante o que acabo de facer. Alguén lle pareceu nun xogo que quere potenciar multixogador, pareceulle boa idea separar a xente así. Está dando moita raiva porque o Mario vai ser moito mellor xogo que este. Efectivamente, ti non sei se o queres probar. O sábado ás 11. Quererei, depende, a ver se me dou levantado esa hora, porque o sábado é o día do señor. Ah, non, iso é o domingo. De que señor? Do señor John, que quere dormir. Vou volver, vale. Estou un pouco perdido agora mesmo. Hola, adeus. Vale, que eu levo unha bolboreta que alumea, ahora xa non. Isto para multixogador, o sea, non é unha fase para multixogador.
Está moi guai que haxa polvoretes que alumean, porque non existe ningún insecto chamado vagalume que faga iso naturalmente. Entón hai que inventar unha polvoreta que alume. Pero xa estaban en Mystic Cave. Adeus. Como que adeus? Adeus. Moi dinámica esta fase. Epa, peino. Boa tarde soleada para quen teña sol, Farún. Nos sentamos de un, estamos de fardous agora mesmo. Moi ben. Ei, isto que é? Ir pa fondo. Fomos pa fondo. Ah, buah, ten moitas dimensións. Isto na 3DS ten que ser... Ai, non, espera, que non sei para 3DS que xogo. Home, os gráficos daban. Se non é... Vale, morrín de algún... Sí. Por algún motivo. pero Pero agora podo respawn agora cando... Cando che deixe. Sí. Que digo eu, estes gráficos daban perfectamente para 3DS, pero vendo o ben optimizado que está este xogo para Switch, non quero imaginar xogarlo en 3DS. Non sei que transición sutil houve por aí. Non sei que está acontecendo. Isto é unha zona lupeada. Lupeada. Falla ao entrar. Un saúdo a quen está fallando. Si, non entendo. A música dos bosses se machacou no Sonic 4 total, eh? Sí, moi Sonic 4. Sonic 4, para que non saiba, é un xogo que... mal. Feito Sonic 4 episodio 2, diré. Creo que che vai apuntar con iso. Vale. Onde que lle dar? Ningún sitio de momento, o xogo non quere que lle des. Esos que se teñen que dar así inversos. Seguramente. Isto non había xa un... Isto non había xa un... En que xogo? Non sei, algún... Corre, Tails! Non vale para nada, pero polo menos así tiramos dos gráficos da Switch. Sí, case. A ver, isto podíamos ser máis eficientes, eh? Non podemos ser menos eficientes. Vale, transición que é como a cortina da claridade a... Ai! Mira Simon Biles. Quería usar un poder. Moi ben, Tails cansou xusto non. Eu porque soñei que vin este xefe xa. Non, pero... vale, non teño anéis. Vou morrer en algún momento. Morrer. Sí. Vale, isto colle os misis de... Hai que darlle o azul, entendo, para que lle vaya. Iso, había un boss no Sonic Mania que tamén era así. Sonic Mania porque falo moi ben inglés. Porque non sei por que chamo Mania cando é Mania. Por algún motivo, cando estamos nun boss, pois non revivo. Entón, pois, vamos a idea, sí, cando estás nun xefe non por revivir. Capitán Gastón inscribeuse co Prime. No, pero eso foi onte, Antonte. Antonte. Ves, que ponga Antonte. Antonte. E que como está en idioma raro, igual ti non dominas polo que sea. Antonte. Queres poder atopar contido en galego no Twitch sen tolear? Asín aquí para que se engada o filtro galego nas búsquedas. Búsquedas non se di en galego, dice busca ou procura. Eso é un bot, non corrixas os bots que se revelan contra ti e faiche como este de aquí, vale? Eu vin Terminator, os bots son bots. Nunca nada malo fixeron. Dito isto, pon Farún, se miras aí no do OBS ao lado, ves aí no chat abaixo. Como sabes canto lle queda de saúde ao xefe? Pois fácil, cando morre é que xa non lle queda. Efectivamente. Síganos para máis consellos. É como na vida real. No, normalmente no Sonic clásico eran 8 toques. Entón era unha cuestión de saber levar a conta. Aquí, este fueron 4. E 4, eu contei 4. Neste non sabemos, Farun. Non temos resposta. Seguinte. Na vida, para nada. Seguinte, sí, por favor. E agora, máxicamente, imos ao terceiro mundo. Vai ser vai estar no alto, verdade? En Monte Alto vai estar. Iso non é unha referencia a Sonic Mania Adventures? É que non vin esa cousa. Animación, sí. Pois o primeiro episodio ten iso. Vina moitas veces cos meus sobres. Un saúdo para Marco Isabela.
que non nos estarán vendo porque son nenos pequenos e non deben ver estas cousas. Por que? O que non debes ti dicir cousas sabendo nenos pequenos. Mira, Farún, na vida real ves a costa abaixo de moita xente. Igual non quedo da transición. Hala, adeus. Hola. Pero non podo movelo. Hasta que non saia destino, o meu non... Miñas accións non teñen sentido. Non entendo como vai isto. Pica mo nariz. Hai unha nube, negras tormentas agitan los aires. Negra sombra que me asombra. Ah, isto é do Tetris. Ti, tiriri, tiriri. Ah, colla fruta. Oh, Arkanoid, encántame o Arkanoid. Xa é o mellor Sonic da vida. Pero non se pode ir para baixo. Non me gusta. O Sonic Mania tenía o Puyo Puyo. Arkanoid, non me compares. Puyo Puyo. A onde vas? Por que non che gusta Arkanoid? Por que marchas? Pois Slacks. No, non debe tomar bebidas Arca, enerxéticas. sí. Arkanoid. Que vas falar con Manuel Arca? Pues teño pendente un café con él. Porque Manuel Arca, para que non saiba, é quen traduciu a serie de Sonic Prime ao galego. O traductor, non o actor de dobraxe. É quen escolleu as palabras que di Sonic. Ti dirías que di en algún momento alguna frase como imos a 1000 por aí ou... Pues terán que ver a serie para saberlo, pero... Pero sí. que non teño Netflix. Pues está en Netflix e recomendo en galego, a dobraxe en galego está moi boa. É Nacho Castaño quen pon a voz de Sonic. Imos ver que pasa aquí. Temos que pegar a Emeralda de aquí, non? Correcto. Correcto. That's right, pero agora non vamos collela porque isto é unha cousa de pa baixo. Non ten sentido ningún esta. Que me propós? Aparecemos no outro punto da fase, iso sí, non? Pregunta Farún se a serie está ben. Sonic Prime está ben, vai mellorando. A primeira temporada está... a segunda está mellor e a terceira, polo que teño entendido, está mellor aínda. Pero cando sae? Febreiro. Falaban de decembro deste ano, pero ao final parece que se atrasou un pouco e chegará a principios do ano que ven, en xaneiro, febreiro. Non ten data aínda, pero xa está aí a punto. En un principio será a última, porque realmente, aínda que sexan 3 temporadas, é unha temporada dividida en 3 cachos. E xa se verá se Netflix renova ou non a serie, que sendo Netflix voto porque non. Pero vedea, paga a pena. E iso, Sonic di en 2 momentos da segunda temporada di boteime a correr a 1000. 1, 2, 2 e media. Adeus. Parece que... Ah, Salveite de facer o ridículo outra vez máis. estou morrendo moito eu, moito máis que a ti. Que? É unha competición isto? Non hai sistema de vidas, Non. pero hai sistema de que peto o xogo. Vale, temos que volver desde 5 metros para atrás. Bueno, no teu caso menos ainda. Bueno, se non queres confiar no poder da amizade, ala ti. Adeus. Adeus. Moi ben. Non quixeche confiar no poder da amizade. Ahora non quero saber nada de ti. Confío no poder da amizade, pero... Eu confío no poder do capitalismo. Moi ben, xa está. Ah, aleatoriedade. Este xefe. Aí está Robotnik. É Robotnik por algún momento. Non é raro que sexa Robotnik sendo acto 1. Pregúntate. Xa é o acto 1, non? Sí. Non Non che parece sospeitoso que se eu xa fuxa por un lado... Ui, e teño que matarlo eu. Bueno. Vale, claro, sí. O meu favorito, escalar. Te podo darche xa, que son teis, déxame. O sea, técnicamente... É que unha cousa que non me agrada nada disto é que só podes darlle ao xefe cando o xogo quere que lle deas o golpe. Non podes darlle cando tú queiras. Iso quitalle moita versatilidade aos bosses. Sí, porque pensaban que eso precisamente era un defecto dos máis importantes a corrixir un Sonic, non? Claro, que é a diversión, sabes? No, o trampear os bosses, digo. Que poda trampealos, trampeararos, que non. Claro.
Aí está a base dos speedruns do Sonic. Recapitulamos, para xente que se está incorporando agora, sobre todo na canle de gameplay no recuncho. Se está incorporando agora, que estivo vendo un poquinho, quedou dormido, volveu. Estamos jugando a Sonic Superstars, ha ido onte, día 17 de outono, e estamos no mundo, por explicarlo rápido, no mundo 3. En teoría creo que eran 12. Sí. As fases son un poquinho máis longas do normal tamén. A ver, esta 4 minutos. Esta non foi especialmente longa. 4 minutos. Canto levo co vos. Xa, pero hai que contarlo tamén toda a fase. Tamén ti, o teu estándar de fase son as do Sonic 2 e as meñas son as do Sonic 3. Entón, aquí estamos falando de cousas distintas tamén. Un pouquiño repetitivo, non, o vos? Ten unha gimmick que... Os ovos non repiten. A ver, Robotnik, cando se mete unha idea... Agora non podo darlle porque se deu a isto... que vai pasar? Ajá. E agora, dalle agora, supoño, non? No, agora non se pode... Pois sí, agora sí. E agora vai volver... Isto é Scrap Spring Yard. Estou na peor plataforma para facer isto. Mellor poñeme de aquí. E agora, porque sí, non morro. Antes cando caía, sí, pero agora non. Sonic tería que estar aí realmente, verdad? Moi ben. Mira, estos son os robotiños que facemos no modo batalla, non? Sí. Está todo super fiado. Sí, é verdade, non reparei agora xogando, pero cando estaba xogando só sí que se veían no fondo as outras personaxes. Tipo, cando estás xogando con Sonic na primeira fase ves a Tails polo fondo, ves a Amy polo xogando fondo. Xogando só, vale. Xogando só. Pero agora non. E multixogador parece que non. Pareceume ver nalgúnha imaxe de unha review e tal que incluso xogando a dous, pois pode aparecer un dos outros que non está, creo. Por min, tiramos para diante. Sí. Vale, que pasa? Acto 2 ou só hai un acto? Collemos aí os balóns e... Unha cinemática entre actos ou cambiamos de zona? As transicións entre actos son bastante fuleiriñas, Están pilladas co canvas, sí, co de balde. Que fluido vai. Non me respondiches ainda así, Mira que fluido vai. Ai, a fluidez. Non é o vosso streaming. Pinball Carnival. Miejo. Zona 3, un acto. Por qué? Because of reasons. Ben, é mítico Casino Night, pero con gimmicks novas. Ti López. Eu López. Non sei se a música de Ti López soa ben. Pero eu creo que esta sí. Pode serlo, porque soa ben. Ainda así non... Porque os instrumentos de verdade para alguna cousa. Ai, merda, non quería meterme. Consta. Non foi a miña idea. Non nos metimos no mundo anterior, así que... Ben. Íamos pola terceira esmeralda, a ver se somos quen de facelo. Somos Ken ou somos Barbie, depende. I'm just Ken. Que non encontro por ningún sitio unha camiseta de I am Kinoff. Patreon. Claro. Comprade a de ti de quen ves sendo, de Recuncho Gamer. Tócache, John. Vale. Estaba... Estás facendo spamming, pero... Estou afeito a non xogar, porque... A non falar. A ver, no. Non, bombas... Por algún motivo, as bombas fan dano. No, pero a bomba solteina antes de tocar, Ui, tiñala aí, aí está. Témola, veña aí. O equipo A gañou un Esmeralda Chaos. A equipe. Eu vou repetindo o chiste porque igual hai xente que se sumou agora, entón a falar igual ya foi moita graza porque antes non o pillou, sabes? Entón. Visión. Ahora podemos ver. Estos son os Marvel, non? Está Escarlata despois, non? Sí, está Bruxa Escarlata, está Visión. Que tamén era o xefe de Street Fighter 2, Mr. Visión. Sí. Bueno, en Xapón non, era outro. Hai que darle un botón. Se non sigo facendo brincadeiras malas polo tempo. Revela ítems escondidos. Sí, que teño que facerlo eu. Vale. Hai plataformas. Crees que terán diseñados todos os niveis superpensados para isto? Eu creo que vai haber un momento determinado en algún nivel en que sexa necesario e xa está. Estamos un pouco pesimistas, non? Estamos con gañas de facer o directo do Super Mario Wonder.
Infelizmente, non quería meterme aí, pero... Pero méteme unha vez para ver se peta o xogo xa. Sí. Eu quero dicir que eu... Agora vamos para arriba por algún motivo. Ah, vale. Había un cristal que pensei que era de diante, pero non era de fondo. Estamos no Wall Between Walls de Star Wars. Entendo que estos anéis sí que se suman. Sí. Non, por si non. Non. Vale. O guardando xogadores. Ah. Por que está ahora guardando xogadores? Isto. Non sei. Sí. A ver. Esa foquiña creo que está inspirada nun dos monstruos que hai no Sonic 2, no Aquapark de Cerceda, do Sonic 2. Sí, Había unha foquiña con balón. sí. Non sei, fíxame esa... Pode ser. Non me gusta que me... Como se... Diccionario gamer, como se di spawn en galego? O sea, desespawn, cando desaparece o bicho. Estaba consultando... Esto, antes de empezar co diccionario e tal, estábamos facendo un glosario, consultei con un membro da gal daquelas e díxome spawn tamén. Sí, pois... Creo que se chamaba como a ti. Pois... Porque non... Xa, pois... Que a nada que me afaste un pouquiño de ti, xa me está quitando do xogo, xa desaparece. Será porque só me mandou un, pero non, mira, por exemplo... Non, pero ves, pero a mínima, pero non estamos tan lonxe. Non deixa un pouquiño de espazo. Sí, para atoparte. Claro. Como pasaría no Rexo Carson Tales. Sí. Di rexurdir, Farún. Pois sí. Rexurdimento. Punto de rexurdimento, sí. Claro. Entón apareces aí con Rosalía de Castro, Pondal e toda... Pondal non nos gusta. Porque era un pouquiño machista e... Non estamos falando se nos gusta ou se non nos gusta. Dimos quen aparece nese punto. Nazón de Breogán, de Breogán. A ver... Tes clourofobia desta? Medo ao clouro. Eu son máis de potasio. Ah, que hai un láser abaixo no chan. Sí. Non entendo a dinámica. Láser está de abaixo. Un saúdo aos meus compañeros de... Deixan aproveitar para lembrar agora a xente que nos están vendo no Twitch. Eu teño un anel, ti que tes? Estaba aí. Xa. Pero que mañá estreamos podcast. Por qué? Porque non hai 2 en 3. Entón mañá estreamos podcast na canle de YouTube e no Spotify. Temos que ver canto nos vai levar poñelo no iVoox e demais plataformas, pero igual o primeiro tarda un poquinho máis, pero estará nas plataformas. No podcast se chama Un día un xogo, no que cada día podemos falar dun xogo. E que tal pensadísimo o nome. O sexa, é unha cousa tola. E mañá comezaremos co Shadow of Colossus e ao longo dos distintos capítulos pois irán participando diversas voces, como por exemplo John Amir, que a semana que ven, con sorte, tamén xa participa aí, e máis xente. Así que nada, pendentes no YouTube. Xa o tedes, seguides o YouTube, xa vedes por aí que está o vídeo pendente de estrea para mañá ás 9 da mañá. A idea é que saian polas mañás, entre as 9 e as 10, de luns a venres. De segunda a sexta-feira. Efectivamente, se queremos a los días de semana correctos. Morrín. Por que por integrar? Non, por Antonio Durán Morris. Ah, que non lle podo dar porque ten Mira, electricidade porque sí. Se vas a facer chistes tan malos, Ernesto, chao, No, por favor, a mí... Espera, sí, no. Espera, no, Ernesto Chao. É que tú dixes Morris, E que a veces misturo Ernesto Chao con Evaristo Calvo, sabes? Que sempre me confunde porque ten pelo. Xa. Pero... non teño moi claro como hai que... Ah, vale, xa sei como creo que hai que darlle. Así, efectivamente. Así. Era exactamente o que pretendía facer. Era un porquiño. Vai poder suscribirse por feed. Que suscribirse por feed? Defíneme, suscribirse por feed. Vai ter RSS. Entendo que sí. Xusto chego falando de vídeo de Pereira. Así de gusto, de Ferriñares. Home, por favor. Non te léramos e xa sabíamos que iba a haber unha cosa así. Vai estar en Spotify e en YouTube. Entendo que en algún momento Spotify vai dicirme: mira, esta é o teu RSS,
que de momento que me falla, que quero pensar que hasta que non este publicado, esta programa non está publicado, aí o teremos, que entón entendemos que sí. Cando teñamos todos os datos tamén teremos no Podgalego, que tal tamén imagino que tal. Podgalego.agora.gal. E si terá a súa propia lista de, bueno, YouTube Podcast, que ahora chamase, perdón, YouTube Music, ahora están aí. A todos, vamos a pasar das froitas. As froitas pasando. E di aí, Capitán Gastón, vos chorizos podemos facer con ese porco. Perdoa, eu son vegetariano e ese comentario esteve ofendendo moitísimo ahora. Pero o porco non, mire contento está. Ás veces, ofendedor por enriba das vosas posibilidades, non? En fin, non vou entrar en... O que me gusta deste xogo é carga rapidísimo, carga rapidísimo. Unha cousa, mira que fluido vai. Que fluidez. Non pegues golpes aquí que está o micro, deixa a xente... perdón. Non pasa nada. Pinball Carnival, zona 2. Por certo, xa que anda a hacer liñas por aí, un dos tripulantes da Caixa Negra do Nostromo, ia pouco máis, claro. Pois nada, tédelo por aí tamén en Podgalego. E temos que pegarle un toque, porque xusto porque está acabado de falar, igual tamén lle mandamos algo casiña. Sonic, Fer Liñares vai checar ben unha cousa. Non rasa, non sei, pero non así, que é moi do Sonic 2, se non lembro mal. O sea, xa que é unha persoa que ten un gosto bo. Unha persoa que sabe do que fala. Sabe do que falo, do gosto xa de outro día. Que é esas bolas aí do fondo? Exactamente que queren representar? Que tolen? Queren representar bolas, como a ver. Tamén, pois alguén está agora vendo e non vai poder velo todo, pero lle interesa ver un pouco como é todo o xogo. Lembrade que temos canle secundaria nova xogando no Recuncho e que estará isto subido pois nuns días. Non digo que sexa hoxe. Vos suscribedevos a Xogando no Recuncho e cando estea subido, pois verédelo. Xa lle preguntades a Farún se ten feed, se non ten feed. Sí. E tamén xa que estamos sacamos. Temos Patreon agora. Que por que non o puxen na descripción do Twitch? Son unha persoa ocupada porque estou xogando un xogo, vale? E lembrade, sede Patreon e non Patreoff. Eu vou facer sempre a mesma brincadeira ata que alguén lle faga gracia en algún momento. Así funciona. Eu creo que alguén antes vais a facer Patreon antes para Vamos poñer un pouco o nivel. John para de facer o chiste do Patreon. Cando te suscribes a este nivel. Cando a primeira persoa se suscriba a... Canto é o máximo que tes de diñeiro no Patreon? O máximo. Vale, patrocinios, 140 e pico, tal vez. Pois, cando haxa unha persoa que dea 140 euros ao mes no Patreon, deixarei de facer ese chiste, que prométome. Ate entón, farei ese chiste cada vez que haxa un directo, un podcast ou o que sexa. Non falamos moito das físicas do xogo. Non sei se te parece un bom momento agora que estamos un pouco mareados. Ese Eggman así, unha torre de Eggman, non é un pouco Sonic Mania? Sí. A clásica fase do ascensor dun beat'em up. Sí. Ui, eso parecía que iba a algún sitio secreto. Porque sí. Acabo de notar lag. Eu acabo de notar unha ruta por ter hélice. Está sendo un pouco caótico isto. Chaotic Madness un pouco. Ah, temos... Ui, perdón. Chaotic Madness. Non des golpes na mesa que peta o micro. Non, pero non era a intención. Temos pendente unha imaxe que temos que compartir por redes. Efectivamente. Logo, se estamos cansados aquí un momento, cando cheguemos á zona 6, podemos aproveitar para publicala por aí por redes. Sí. Tamén no resto de concellos da provincia de Coruña e o resto de Galicia. Redes non é concello, é só poboación, non? O concello é Ares. É parroquia. Parroquia, ves. Ou é lugar. Adeus. Lembrad de ir con tempo sempre a vosa estación de tren e aeroporto para que non se pase isto. E isto xa non sei a que se debeu. Pero seguro que Renfe ten a culpa. Dous xogos con escenas de montaña rusa moi divertidos están o Tiny Toon 2 e Kid Drácula danés. Son esa persoa que di Tiny Toon, por lo visto, hoxe sí. Kid Drácula danés. Kid Drácula e o Kid Drácula, se non lembro mal, é unha especie de Castlevania para... Claro, para raparigos. Que estamos perdendo aquí? Pero Kid Drácula non é da Game Boy? Ou existe un para NES e outro para Game Boy? Eu lembro da Game Boy, se non me engano. Sí, de feito na colección de Castlevania que hai... Cal diría que o da... Pero non descarto que hai xapanés.
É un pouco Master System que quieras. Tú podes voar, non? Tenta voar ata algún rebotador deses. E con saltar non che vale. Como acabamos de facer simultaneamente sen falalo. A cámara seguiute a ti por algún Sí. motivo. Seguiute a Home, morte. Os focos adoran. Game Boy e Famicom, vale. Famicom. Claro. Xaponesa, vamos. Si Famicom é como dixe, vamos. Por que quedou o meu Tails atrás? Hola, que tal? Isto é un sin dios. Boas e chuviosas tardes. Ti crees que chove aí? No. Boas, home, xerelo. Adeus Tails. No, adeus Tails, adeus todo. Adeus Tails, Mira. adeus Sonic, adeus regatos pequenos. Pero por que o xogo ignora que existes? E ahora por que ignora que existo eu? É merda, era aí. Pero por algún motivo non me mata, senón que me fai que reapareza. Eu non sei con que acabo de chocar. Vou reaparecer. Isto está sendo moi Merda, agora sí que morrín. moi merda, efectivamente. Sí, Ben. Ai, é o que, checkpoint. é que, bueno, matamos este boss e facemos unha mini zona de reflexión que creo que é un momento. Sí. Porque isto hai que dicir que estas escenas podense pasar, estas escenas podense pasar. Sí. Estamos na zona no acto 1 ou no 2? No 2. No dos. Vale. Ei, casi. Tenta voar aí e darlle un... Iso. Pero porque ibas ti agarrados, non? E agora que vai facer isto? Vale, informamos información de servicio desde Meteo Galicia Tui. Está caendo unha boa en Tui. Ui. Eu quero darlle xa, mira. Non, Non aquí, podes. aquí non que non podas, senón que che fago dano. E aquí, a ver, eu agora sí. Ás veces sí, ás veces non, depende. Como experimentos de padrón en Tui. Os experimentos son de Herbón. Tamén, perto de Ferrol está diluviando. Atención, ronda de meteorolóxica aquí no Recuncho Gamer. Meteo Recuncho informa. Meteo Recuncho. Meteo Recuncho saca o gamer. 4gotas.com. No. Nunca pasará isto, non? De cosas orbitando alrededor de Robotnik. Non? Isto non que sei eu nunca. Non me quere soar. Non. A música está un pouco plana, un pouco xenérica. Por comentar a música, agora que estou escutando para ela. Está usando moi xenérica de como de medo. E por exemplo, os fondos. Non sei se é cousa a versión de Switch, que eu creo que non. Pero por exemplo, eu creo que teñen máis detalles os Sonic Generations. Sí, e se reparas agora, o modelo de Sonic está un pouquiño pixelado. Isto na miña tele, que é máis grande do que estamos xogando aquí, vese moi ben como ten... Bueno, no Robotnik creo que se ve tamén. Pero non é pixelado, senón o que se chama os bordes dentados. Que isto normalmente é polo que logo na Super Nintendo, Nintendo 64 apareceu o que se chamaba o anti-aliasing, que é o de L'Oreal, que se fai aí, que non te encurras e tal. Aquí estamos completamente anti-aliasing. Sí, non fase da auga, non, por favor. vou beber. Non tes nada no vaso, pero... As físicas. Tu física con mi piel hacen carga positiva. Non, eu contéis unha cousa que noto é sobre todo notei non máis xogando en un pouco con eso, Lagoon City. Zona, acto. Esta quereme soar a un do Sonic Rush. Non me lembro o nome da zona do Sonic Rush. White Park. White Palace. Ese, Está no Sonic Generations da DS, creo. e tamén. Quereme soar, o sea, faiseme semellante. Escuta. Sí. Uy, No. ese tiriri. Eso é de Hydro City. Sí, pero esto creo que tenemos que ir por abaixo. Hay que darlle moitas veces a saltar. Dale, tío. Ajá. Sí, pues Eso chamase unha chuvia dourada, non? por favor, non se asusten, no que non nos venga.
choveron cousas douradas, que como que chamen. É que En que cidade galega está chovendo douradamente hoxe? Sei que estamos con Meteo Recucho. en Lagún, pois debe ser as Pontes isto, non? Lagún está perto de Lalín. Está Lalín, Lagún. Adeus. Adeus. Marchei. Habría que pillar algún anel. Isto está indo só. Dime aí, Xirelo, marexada forte, marexada con ondas de 3 a 4 metros en zona tui, entendo. De 3 a 4 metros. Zona Tuisi, porque en Ourense normalmente non hai ondas. Polo Isto que xa é un sexa. xefe, isto xa estamos... Ten pinta. Ame. Tamén che digo. Minuto 48. Mira, estos non son parecidos aos que había no Sonic Adventure. Sí. Son como zapateiros, non? Chámase o bicho. Non sei. O presidente de España. Ex. Ex. Bueno, para ti, por lo que sexa, Non, sigue ex. tendo tal. Dixen ex-presidente. O presidente actual é... Pero por exemplo, pero non hai que manter o tratado sen o ex. Non sei, sei que os da Generalitat de Cataluña son molt honorable presidente toda a vida. Pero eu vou máis polo prefixo. Sigue sendo presidente ou chamas expresidente? Sei. Crees que falemos do presidente Maragoto ou expresidente Maragoto? Como sería o termo? Chámalle como que ir. Edu, entón. Edu. Un saúdo, Edu. Son os dous Edus cos que tengo confianza. El e Edu Madina. Non sei quen é. No pazo da pena do euro chove dourado. Moi ben. Chove dourado, meu doce amor. Imos xogar ao voleibol. Pero ti tens que estar nun lado e no outro. Sí. Perdón, Lorca, a onde nos estés vendo. Un saudiño a García Lorca, que é un poeta que admiro. Segunda fase Sonic 3D. Pam pam, tem pam param, pam pam param. Había unha referencia aí. Sí. Sí. Isto dache para análise musical. Do este ruin. Non tanto, Vais o Sonic Mania. Oh! Oh! Vai ser só un acto. Normalmente cando é unha escena así un pouco máis... Pero se sabemos de sobra... Non as Que teño- fluido, que fluido vai, é unha Non as gozada. teño todas comigo de que isto vai a ser un... Mira, que fluidez aí a Switch. Zona nova? Non. Lagoon City? Dous. Todo. Amy, Amy. collendo unha mazán. Toma. Sí, dale. Vale, o segundo acto é acto Amy. Porque- Isto eu tamén he visto algunha review tamén. Xa, pero que no modo dos xogadores, de repente o xogador 2 deixe de xogar o 2, 3 ou 4, vaya, os que estean. E por que Amy? Quero dicir, ahora mismo por que no que nos acaben contar na historia? Xa, Entendo que porque aquí te vas ter que facer o... Efectivamente. sí. Aproveitamos para comentar. Bueno, Tails mantén os mesmos controis que Mega Drive. Voa no aire, digamos ao premer o botón de salto cando estás no aire. Sonic no que tens que facer é o spin dash, non, drop dash, que digamos que mentre estás no aire se mantes o botón de salto outra vez. Ao caer morres, non, faz un turbo. Morrer se cae sobre espiños como acaba de pasar a John con Amy. Sí. Knuckles mantén o de planar. Planar, o verbo. Eu creo que planear, pero Planear. como que Bueno, aguantar aí no aire un poquinho. Que pasa? Que eu notei que distinto nos xogos de Mega Drive o que pasaba era que a medida que aguantas máis tempo no aire gañabas velocidade, había unha aceleración. Neste caso, a velocidade de Knuckles é constante e non é especialmente acelerada. O sea, eu creo que incluso correndo podría ter unha velocidade case maior, sobre todo se vas costa abaixo. Entón, eu entendo que o fan un pouco polo tema de que igual no multixogador non sexa tan caótico, pero visto que está visto, non sei se eso solventaría moito a cousa. É dicir que Amy sí que cambia bastante a respecto do Sonic Generation, perdón, de Sonic Origins Do Generations tamén. tamén, pero no, a ver se podo, no Sonic Espera un momento, non se estás vendo a resolución gráfica da textura que ten de fondo Amy agora mesmo. Esa columna jónica
Dórica Corintia. Ben, no Sonic Origins, cando das un salto salta normal, cando das duplo salto, cando só con martelo. Aquí, Pero es un salto faise con martelo, fai duplo salto e despois sigue tendo o amago de drop dash, pero sen aceleración. Que Sí. isto no Sonic Origins te aceleración para diante, aquí non. O sea, pilla velocidade directamente. Sí. Eu esa textura está me traumatizando un poquinho. Está a nivel da porta do Final Fantasy Remake, que había unha porta que polo que sexa estaba feita a 8x8 píxeles. Isto ao nivel da porta faxeira pode pasar. Un saudiño a xente que coñece Santiago de Compostela e a quen non, pois non pillo a referencia. Agora, nin tan malo o efecto da auga así tremendo, a lente distorsionada. Home, non está mal, pero tanto Volve a como tremendo... música de afogar tal. No, pero está ben. Era un chiste de tremendo de que tremendo de moi bo e tremendo de tremer. John. Todo o mundo sabe que hai que Vale, déxame en paz. No, é que está vendo aí un patrón que non... Un patrón o que me lembra que facedevos Patreons do Recuncho Gamer. Dade diñeiro, cartos, hai que pagar cousas a este hombre. Ai, veño agora. Sí. Vai. Para quen esteades vendo, o Iago está debaixo da mesa, pero non está facendo nada extraño. Non pensedes mal. Está facendo cousas de técnico de son. Está facendo cousas sen ton nin son como técnico que é. Mira, ahora parece que estamos nun lugar iluminado. Que che parece? Nun lugar iluminado. Super Mario, que estás no ceo, sábanos de estador. O sábado ás 11 da mañá, veremos se é posible. De todas, ti que tal esta fase? Ao non ter que loitar con outra persoa por ver a quen lle fai caso a cámara, creo que mellora un pouco, non? Pouco monótona, pouco... Non é un Sonic 2. Lanzoche unha pregunta como experto e tamén agora vendo o manexo que estes de Amy. Dinos Ferniñares, teoría. É Amy a filla do Barbas de Bricomanía? Ese manexo de martelo, 10 de 10. Hola, bueno, un martelo e barriles. Hola, Donkey Kong. Hola, don José. No, era Spinete. Outro. Tá, Donkey Kong Spinetta era moi bonito. Non vais polo anel, Dali. Vai polo anel. Vai non quero anel. Vai apañar a esmeralda, por favor. Non quero apañar esmeraldas. Vai recoller o cuarto. Queres algo de beber mentres? Beber mentres non quero. Vale. Pero se... Non, ainda teño auga, grazas. Moi ben, eu vou por algo. Queres algo por aí polo chat? Sí. Pero eu penso que isto ten que estar a acabar xa, non? Cianuro, vale. Cianuro. Vou ver se teño a destes. Sí, eu sigo nada. Que saibades que é a primeira vez que estou só nun streaming. Nunca fixera un streaming eu só, nin acompañado. Non consigo a cultura galega, pero non... Non fixe un streaming de videoxogos, quero dicir. Entón non sei o que é... Vale, está me falando desde a cociña o Iago, non sei se vos queredes ouvindo o que está dicindo. Se non o ouvides, pois case que mellor, mira, iso que falades. Porque é moito de falar, claro, Ao final fixe pesado, tantas horas aquí falando, pobre. Vos a ver, vos aí no chat. Non vos aburrides xa de escutar o Iago falando todo o tempo. Non queredes que haxe outra persoa máis nova, non sei, máis reintegracionista, máis agálica. Que está pasando aquí? Oh, coitadiño que estaba a chorar. Agora podo xogar eu. Non, agora son eu levando as carranchas o tipiño ese. Pero que ti estás vendo ese fondo? Está cheirando moito trigger ese fondo. Ostras. Vale, agora mesmo a física está sendo que vai lento e pesado, como se levase algo ás carranchas. Como se fose o Sonic Carro. Non ten o pulo duplo, non pode saltar dúas veces. Moi ben, ó. Ai. Dállate un pouco, anda. Por que, ó? Dállate un pouco. A ver. Ai. Vale, que hai que manter. Vale. O sea, que ainda encima hai que xogar ben, non o tolo. Sí. Cuidado con este salto que onde morrín antes. Xa. Nesa curva mateime eu. Que di nas pelis de terror. Encares.
Non había como unha lenda urbana de que se te subía unha muller no coche que dicía nesa curva matime eu e despois morrías? En que peli? Datos. Eu que sei. Os da Nostromo, Ferliñares, en cal? Nostradamus. Non podo adiantalo, pareceme fatal. Eu tiño o meu carril, vale. Pues, a dicir terrestre é o que queira, pero a fruta é moi mala. Está mellor logrado a nivel de a froita do Odyssey, Super Mario Odyssey. Imos adiantando xa a Amy da curva. Capitán Gastón. Imos xa avisando que a semana que ven temos vídeo novo no Recuncho con xeno novo que é modo versus House of the 2 contra o Time Crisis 2, pero modo versus Sonic Superstars contra Super Mario Odyssey é un vídeo que vai sair seguramente a principios de novembro. Este vendres, que creo que estaba gesticulando John, era por lo de Gran Amore, non? Sí. Grande Amore. Un saúdo Nuno. Pois o vendres teremos vídeo no Recuncho Game de Grande Amore tocando o trombón, porque realmente é lo que desexaba esa mañá, vir aquí a Recuncho Game que puxéramos a tocar un trombón ca Switch. Así é a vida. Parece un día normal e vas para Recuncho Gamer e acabas como yo máis hoxe ou como Capitán Gastón pedindo cianuro. Como que é mala froita, di dietista realista no Twitch. ¡Toma! ¡Aí estás! ¡Hola, Sandra! ¿Qué tal? Sí, sí. Pois é mala porque nos está matando. Pero... Me ha espinado el corazón. Ai, pasa que chegas tarde, non estás vendo, non viches a fase da froita. Claro, aquí digamos que desbloqueas frases se pilla froita. Esto é un dato que pasa. Sí. What's happening here? Que ti queres ir por abaixo, pero como eu son Tails, agora fai chegas a ti. Pero porque eu vou polo camiño certo. The right path. Mira, vou coller aquí un... Dixo aí, matote. Matote. Ten tanta ansia que... Matote. Perdón. Matote va. Ah, mira, tengo da... Sí. O das burbullas estas. O da nostalgia. Mira, que eu estou faguando, non vou guardar por sí, ti. pero non viches que acaba de haber un bug que me acabo de meter por unha parede. Mira, ahora tens que facerte a vida, porque eu morrín, sabes? No, pero agora revive xa, non fogueis. No, espérate. Agora desafogas. Igual non. Sí, daste tempo. Pois vou agardar a que toques ti, porque si máis saber que te vai. Cago na cona que botou! Xa te matou a lamprea esa. Unha lamprea eléctrica, como todo o mundo sabe. Sí, é un tipo novo de lamprea que está saindo agora por culpa da contaminación. Eu creo que está demasiado logrado o son da agua das tuberías, como demasiado estéreo para logo outros sons de que hai. Queremos ir por ali, que eu xa vou caer. O xogo decidiu que xa non. Estaba ali a Esmeralda. Pero quen quere Esmeraldas? Eu Facendo morrer afogado. Oh, non morremos. Bueno, ti espérate. Eu estaba evitando iso, que é precisamente o que hai que coller. Non quería facer iso. Eso estabas evitando, pero non saiu ben polo que fose. Por certo, xente do chat, volume do xogo e delos coitando ben. Está moi baixo. En relación cas nosas armoniosas voces. A armoniosa será a túa. Que pasou? Eu gastei 60 euros neste xogo, sabes? Eu non. Pero veume collendo no game reservado e veume no game non, porque non nos paga game. Entón vou dicir nunha tenda de videoxogos que é unha franquía que hai moitas polo país pa diante. Por cal? Polo país galego. E por outros países. Non é game. Porque non hai tantas, hai moitas, o sea, unha por cidade. Moitas non pode ser 3. Non é máis. En Ourense non hai, por exemplo. Non, ali hai máis ou que gals que games, creo. Ben, pois o caso que daba unha lámina
numerada edición limitada. Eu teño a 2600 de 5000. O Centro Mail. O que pasa, entendo o que quería decir. Centro Mail. Ai, que lembranzas do Centro Mail. Sí, eu quero Centro Eu Mail. gracias ao Centro Mail teño o Panzer Dragoon Saga, o meu segundo xogo favorito da historia. É un Centro Mail que estaba na Praza da Princesa de Vigo. Reservei, bueno, cando estaba xa en Urzai. Reservei a edición coleccionista do Wind Waker, que agora vale diñeiros. Vou jogar, así aviso Vale. como información. Fai o que queiras. Eu vou sair da auga. Sei que me deixes vou sair da auga. Está como moi alto o son da auga, verdade? Sí. O son do ar, que diría Luana Lugo. Outra chuvia dourada. Pero moi ben, ves? Ten sentido, porque ti despois de bañarte e demais. Nada, decido facer trampas e por aquí, vale? Sí. Había un camiño, seguramente que nos levaba a un sitio moi interesante. Vale. Moi ben. Sí, mira que interesante. Aí apareceu un indicador de usar o poder do lume. Que fai este polvo aquí? Octopus to the party. Polvar. Que xa non podo pasar, porque... vale. Ignoramos iso, non? Sí, por favor. Ui. Non, Switch. Ui, Switch. Que fluido este. Adeus, Tails. Eu iba pa aquí. Veña, vamos. Antes de afogar. Hai a canción, polo que sexa, dixo vou ainda sonar un tempo máis. Empezou. Que raro. Cantas esmeraldas levamos? 3? 3 ou No, 4? 2. No, 3 Tres. mínimo. Tócache. Intenta gañar altitude. Pasa que... Vale. Things happen. Aí estamos. Así Hai que que- pillar a Neis. Non sei que foi iso. As cousas do medio. Se es que estáis polo medio, ollo, cuidado. Vale. No. Que vou spamear. E non chargota. No, veña. Vale. Se pillamos os amarelos, para explicarle a xente, gañamos a Neis e aguantamos un poquinho máis de tempo. Algo gañamos aquí. Merda. Sí, no. E que dicía nun sitio que me comí spoilers. Eu comí algún spoiler máis que a ti ao final. E iso que eu iba a facer maior o apagón. De que había a partir do... No, pero creo que a partir da quinta que se complicaba isto. Pois se isto é fácil, mi madriña. No, pero está, a ver, eu creo que é máis complicado entre dous que entre un. Bueno, estas fases está. Achégate un pouco máis para aquí, se queres, que eu creo que... Chágate pa mi maruxa. Sí, así entramos no plan atrás. Veña, imos. O Centro Mail. O centro a 1000, se lle mudas as letras de orde. Estamos na zona 5. Aquí está a zona, non? Sí, eu creo que sí. Usted un Bayets. Sí, porque o Carnival Pinball foi a cuarta. Eu non sei onde estou. Estou aquí. Pois que ti non o sepas cando... Por que aí está? Estamos debaixo da auga. Estamos debaixo da auga? Sí. Pero non hai o efecto de auga borroso. Non. Ostras. Non estábamos debaixo da auga. Pero a física é da física de auga. É a física de auga, non era o efecto gráfico de auga. Ostras. Espérate un segundo que voy a sacar os clips para estas cousas. Ya está. Ai, mi má. Ostras, Goti Deluxe Complete Edition. Opa, que vou por os pillos. É que eu quería que este xogo fose bo, tiña moita esperanza por estar nel. Pero en que momento pasamos dunha física a outra? Foi o sair do tubo ese polo que fomos, non? Ou foi a sair da fase de bonus? Non sei, despois miramos no... sí. Pero, Non. por aquí. Sí,
Sí, Vale, ahora estamos fora da auga. sí. Fomos para esquerda. Bueno, fomos para dereita, perdón. Ahora Sí. estoy indo para atrás. Non. Isto non é Non, auga. non estás na auga. Teño unha teoría. Claro, eu non me metín aí. O xogo pensa que eu ainda sigo antes. Onde estaba É antes. normal na que auga. na tubería estaba xoga, pero como ti non estás o principal que entran, Claro. ti pensa que ainda estás tal, porque o que está para morrer es ti. Claro, claro. Porque eu non me metín no Se tubo. te metes, fíxate se te tú. metes no tubo, podes te meter. No. Porque pero eu antes estaba con físicas raras. O pasa que eu que estaba con físicas raras despois de respawnar detrás de ti. Entón, pilloume o estado teu. Sí, sí. Pois... O sea, encima temos que andar adivinando os bugs. Moi ben. E iso que este xogo tivo parche do primeiro día. Sí, pero isto Non chega a telo e non quero pensarlo. Pero a xente non lle deu para chegar hasta esta fase. Mira, de feito, aquí é onde estamos. Antes estábamos aquí e estábamos con físicas de auga. Sí. E que antes estábamos aquí. E aparte de señor de niveis, aquí non te creas que me está quedando moi claro o show. En fin, di aquí Capitán Gastón se non tiñan dinheiro para pagar polos beta testers. Non debían, non. Polos beta testers, non sei, polos alfa tester. Ahora a auga está máis oscura polo que fose. Tenemos en aguas máis profundas. E por que reventou a miña Porque burbulla? bateches ca parede. Non. A ver que pasa, a burbulla seguirá flotando. Oh, algo que sucede segundo ten lógica. No, hai que ir para lá. Que cristalinas as aguas desta fase. E aí... Os señales. Por suposto. Claro que sí. A Roland Emmerich gustalle isto. Non sei quen é ese, O de pero... Independence Day e todas as pelis de catástrofes de demais. Independence Day a mí me gustaba moito. San Andreas, no, San Andreas non. A de Andreas, sí, San Andreas. San Andreas Fosa Séptica Zone. ou Vice City. Depende, cale o 4. O vai tío carro. Onde estou? Ah, vale. Polo que sexa, esa... Ah, podesme coller na auga? Sí. Ou... Porque nos outros xogos non? A ver. Sí, pode coller, pero non levarte máis alto. Eso é como no resto. Eu vou ir tirando, vale. Eu vou ir morrendo, vale. Pero fíxate, a auga está aquí, a superficie non é transparente. Xusto a superficie, antes co plano, como está non é transparente. Entón, eu pensei que non estaba tais, pero sí que estaba. Pilla ti, se queres. Vou, Non sei como saltar aí arriba. Tens que saltar nos tronquiños esos. Creo. Chegamos 3 golpes. Dame que va a ser 4. Está como moi alto o Sí. son. Son das ideas. Vale, agora é a segunda fase do... A ver, hai que coordinarnos. Sí, aparte de xentes en anéis. Perdón. Non pasa nada, agora está soñe mixto. Era iso que hai que facer. Colle burbulla de auga. No, vai a ver aquí porque o diseño de nivel está ben pensado, entón. Espera. Que foi Espera. Pero. Ah, era eu! Se estaba morto! Como pode afogar un morto? Non estaba morto, que estaba afojando. Mira, non podo. Non podes. Sabes que podo? Ah, o caguebuxen aí. Ah, o de lume. O de lume na auga.
Xa está. Xa me fartei de intentar aprender a xogar o xogo. Oh, e mira. Outra xe de buzo. Ai, onde máis aparecía? No Sonic Mania. Na fase en que tú manexas o robot de Robotnik, Robotnik está debaixo. En Hydro City. Non aparece ningún xogo antes. Eu lembro do Sonic Mania, non che sei dicir. Non sei, é por divertirnos con algo aparte. Non podo creer. Non tes un momento de respiro neste xogo? Ai. Sega, por que faces? Non puxemos alarma. Xente do chat, cando se xan as 9:30, escribide como todos por aí. Son as 9:30. Sí, porque eu teño que coller un tren para marchar de aquí a un lugar mellor. Bridge Island. E vou ir tirando, vale? Sí, sí, dale. Facemos modo speedrun agora. Sí. Eu xa estaba facendo, pero eu realmente estaba intentando. Mecánica Sandópolis. Sí. Claro, intentaba facer speedrun se o xogo pensase que eu estou facendo. No xogo decidiu que tiña que morrer. Por suposto, música ben de arabismos, para que non se note. Claro, Todo aprendeu do mellor Mario. pero así como de árabe xenérico porque coñecemos moi ben a cultura árabe. Ui. Non sei que era iso, nin que plans tiñan, pero non me pude nada. Moi ben. Tempo os dous, Vale. Venga, dai. Ten a policía a deter a xente que... Sí, dai. Volaron os vecinos. 4, 3, Pero eu estaba aí 2, para 1. entrar no anel. Queres ir? Nah, da igual, pola da igual, moral? da igual, da igual, da igual. Xa non quero xogar. No, a idea é pasalo antes, Capitán Gastón. Colle o checkpoint por se acaso morremos. Ou non. Mira, xa que estou pío que está máis para diante. Despois cando morramos xa verás que risa repetir todo isto. Ah! Non me apetece. Ai. Dalle que libre. Sí, porque... Dalle para arriba xa aparecerei cando se te precise. Ai. Quero xogar o trombón, casi mellor. Eu quero que me guste este xogo. Eu estou esperando aínda a cualidade redentora deste xogo, o momento en que diga, pois mira, ten isto que está ben. A ver, non é o Sonic 4. Xa, pero o Frontiers ao final lle collen cariño. O Sonic 4 episodio 3. Eu creo que quedome con ese titular de momento, Que pasa? Non vos gustan miñas ideas? Agora, ese era o camiño polo que eu iba, pero non vos parece boa idea. Moi ben. Esa serpe é moi pouco Sonic. Esa serpe do Snake 3 de Nokia, que era Sí, o primeiro sí, que en sí. 3D. E ese erro que dá todo o tempo de falla ao entrar? Quen está entrando neste xogo? Creo que non pode sumarse ningún xogador con ningún mando máis. Creo que vai ser iso. Ai, case salto a... Sí, sí. A que precio saiu este xogo? Creo que en Switch 59 e creo que no resto de plataformas saiu 59.
Sendo Sega, este xogo dentro de un mes, 2 meses estará por 20 euros. Non o No, co- en Nadal vai estar a 44, se te digo. Sí, non o compredes aínda. Se o queredes comprar, non fagades como a nós. Esperade uns mesiños e comprade o Mario Wonder mellor. Eu ia dicir que tiña aí unha serie de aforros por unha cousa que tiña que gastar nalgo. Entón, Eu que dixen, estou en situación de desemprego, en que podo gastar o diñeiro? En comida? Non, vámoslo gastar en videoxogos. este non se pode trampear de ninguna maneira, eh? Non, non. Ai, hai que mandarlo para arriba. Ui, vai ser lento este xefe. Vai, defendeste. Vale, que te pille. Moi ben. Ah, se salta non che dá. Sí, salta non te dá. Because physics. Dai a ese. Ai, Ah, vai aparecer agora por algún sitio. levamos 3 golpes, se non contei mal. Van ser 4. É un pingüino de area. Un pingüino de area. Pode ser. Esto fai hecho máis rápido que os de Galicia Bonita, eh? Vale, aí vai, che. Outro para ti. Veña. De nada. Por casi matarte. Ah, vale. Agora xa non se lle pode dar por aquí, agora hai que darlle para atrás sempre. Moi ben. Super dinámico, super divertido, entretido. 6 minutos levamos nesta fase. Calven primeiro. No que estás ti, despois que te veo. Ah, no. Ui! Toma, catapulta infernal de Oliver e Benji. Este xogo xa mellorou un 0,0002. Cantos ceros dixes? Metedelle de 3 ceros máis. O equipo A conseguiu. Ah, era primeiro acto aínda. Pero era Robotnik, entón se quedaron aquí. Este acto é longuísimo porque sí. Pero a fase... A ver, eu teño... Creo que un xogo para un xogador pode estar mellor. A experiencia. Vai ser un acto só, verdade? Ou é acto 2 pero adentro como se fose Sandópolis. Porque isto é Sandópolis. Non é gráficamente, pero espiritualmente é Sandópolis. Press Factory. Ah, vale, tiña unha... Press... Ah, mira, nova palabra que meter en frases en fases de Sonic. Press. Press. Porque había Press Garden do Sonic Mania. Isto é Press Factory. Sí, perdón, que te pausas en avisar. Isto vibes de Oil Ocean e de... Chemical Plant. De Chemical Plant. Tamén un pouquiño de... Metemos che vampiros porque sí. Os cubots, bad boys. Ten un pouco tamén de Metrópolis. Vale, vale. Por que non saltamos aí arriba? Ah, vale, hai unha prensa ao fondo que xusto cando cae faiche pegar un chimpo. Vale. Ah, iso explica moitas cousas. Eso explica por que cheguei arriba e non fai un pouco. Por exemplo, este salto entendo que con esa prensa. 2, 3, 4, 5. Pum, ves? Non toquei nada. Vale, pois... Ti como es impaciente. Dalle tú, veña, dalle. Ah, sí, se che parece, pasamos esta fase e logo facemos un comentario, unha cousa que nos dixo aí Ferliñares. Vale. Que teño que ir por ela. Queres sair o Hub World ou algo despois desta fase? Non. Bueno, se o Hub World te refires á sala, si teño que explicar unha cousa. Isto había un pouco en Flying Battery, non? No Domania. Ou en algún sitio tal.
Pasa que esta mecánica do chimpo, sabes que perde todo sentido cando xogas con Tails. Xa. E con Amy incluso. Lévame. Ah, non se pode subir máis. Para que ir por... Ah, vale, xa entendo. Hai que ir por abaixo, pero que xusto non che cadre. Efectivamente, tens que evitar iso. Efectivamente, vai para diante. Sí, no, pa aquí. Non bichelo da esmeralda, non? Non. Vale, non, estaba facendo ben. Preguntas Islax. Non lle quedaría mellor pixel art este xogo? Sí. Seguinte pregunta. Ostras. Pensei que non iba a ser tan rotundo. Si é certo que, grosso modo, as físicas ben. Hai unha serie de decisións aí de velocidade punta ademais que creo que están un pouco retocadas. Pero non é xogar o Sonic 4, non é xogar o Sonic Advance. Sentise como xogar o Sonic clásico. Niso sí, non? Sí, pero non te metas con Sonic Advance, que é un xogar. Pero estamos falando de físicas que de Sonic clásico. Non digo mellores ou peores, digo... Sí, o sea, é mellor física incluso que a do Sonic Generations. Sí, claro, vamos. Pero Sonic Generations en 2D. Sonic Generations está mellorada del 3DS. O clásico da 3DS que... Como se nota cando te vi un vídeo xusto desa temática, verdad? Tú pasache o da 3DS? Eu non... Eu sí. Non. Eu pasei os dos Sonic Generations. Non é por fardar, é por comentar. Hai unhas flechas no chan que din que hai que ir para a dereita, pero non lo vexo, claro. Eu non o teño claro se lle quedaría mellor. A ver, obviamente quixeron fuxir do pixel art a propósito. Dixo Notoshima que era unha decisión estética porque o pixel ia facer que moita xente... Ala, adeus. Nada, chao. Que moita xente non se interesase polo xogo porque o pixel dá aspecto retro. Entón iso ten un mercado determinado e isto quere ser un pouco para todos os públicos. A ver, eu entendo unha cousa, que igual non poderían justificar poñer un xogo a 60 euros. Vou xogar esa barra. Eu creo que pode ter máis peso iso. E para outro lado. Hola, que tal? Aparte, No, hai que baixar, hai que baixar. vale. O sea, evitar estas zonas hai que evitalas, así que por abaixo. Toma, tes a prensa aí ao fondo, pois non a estás vendo. Sí. Ves que hai unha textura aí super resolución, Sí. que non sei se é cousa de versión de Switch ou é que directamente. Isto hai no Sonic Frontiers un xefe con esta mecánica. Un mid-boss. ¡Home! Macaco! Living... No, perdón, moving. All the people moving now. Cando lle damos, non? Ah, cando se canse de abanar. Agora. Ah, non, é Jesús Carballo. Sinto, non sabía. Non sei máis xinastas que fagan iso. Un saúdo a Jesús, se non está vendo. Este xogo que me parece é que está moi pensado para crianzas e para vender skins. É que está moi pensado para vender skins. Xa verás como cada pouco tempo van sair skins novas. Ah, podíase lle dar aí porque sí. Sí, pues bueno. Igual que agora están as skins de Lego, tamén se pagas o Deluxe Digital Edition, que é tamén a do coello que ia ser Sonic na orixe, o deseño original era un coello. Van sair moitísimas. Xa verás, van sair dos Angry Birds, agora que pertencen a Sega. Vai ser un skin dos Angry Birds, de Hello Kitty. Mira, aí está o Angry Bird. Pero como sabías que iba a pasar iso? No, pero va a sair skin de Hello Kitty. Estou no vendo porque ten moitas colaboracións con Hello Kitty e Sony. E seguro que saen incluso skins pixeladas dos personaxes. Skin de Shadow para Sonic. Skin de Natal co gorriño de Papá Noel. Acordaste fai 5 minutos que dixen vamos facer speedrun. E acordaste cando levamos 20 segundos dando xa chisma extra.
Pero isto é parte fundamental do xogo. Sí, isto é o mellor gameplay que imos ver. Digamos que esta parte do xogo daríalle un 10 de 10. Eu non sei se un DCD. Home, sí. Mira, xa está. Hai que sabotealo porque senón non rematamos hoxe. Ai. Madriña querida. Eu quería que me gustara este xogo. Eu respondendo de Sislax un pouco máis, a mí non me disgusta a apariencia gráfica. Eu creo que teñe máis personaxes aquí que non son Generations, por exemplo, o clásico, tal, as animacións creo que están ben, quero dicir, quitando Super Mario Wonder, que ten pinta que niso vai pillar cousas de Sonic a nivel de personalidade nas animacións e tal, carisma e demais, que normalmente os Mario son un pouco máis sosos para iso. Isto creo que o fai ben. A todos. A todos, sí, por favor. Ostra, como viñamos de fai un tempo. Isto é a zona 7. Non sei. Sí. Se seguimos o Hub World, poderemos velo. Non, é a zona 7. Tú non tienes que facer algo. Dixeches, Ah, como sí, sabemos... sí. Que fluido, vai, me que fluidez. Dale pausa aí. Doulle pausa. Sí. Isto, lea aí do Coronel Ferliñares. Onde se ven aquí as cousas? Eu non entendo isto. Eu non son un... Que dixo Ferliñares? Onde se ve iso? Iago, non entendo isto. Bueno, basicamente, aproveito para recordar de aí que levo un ano esperando o gameplay de Sonic Gordo. Que quere dicir que é Sonic Gordo? John está mirando para o meu... para a miña entreperna. Porque ten algo moi gordo aí. teño isto aquí. Sonic Gordo é isto, Sonic 2 Excel. Que non sei se quero explicar ti exactamente que isto. Isto parece un monitor danés. Non, son luras. Son, non? Son... Sí, Sí, sí. risquetos tamén. É un ROM hack que é bastante famoso do Sonic 2, en que cada vez que Sonic apaña un anel, vai engordando, ata que non se pode mover, non pode saltar ben, non pode subir as costas. Un pouco como a sensación de cando estabas antes con Amy co robot enriba. Efectivamente. É iso. Entón, iso funciona moi ben. Agora sei que dicino integrar no Sonic Superstars. Esta é a explicación. Sí. Entón temos pendente, sí, porque realmente deixou mo Papá Noel Liñares aí... Creo que fai 2 Nadal xa, porque este Nadal non foi, debo ser o anterior. Como fai que non poñemos a Mega Drive aquí nos directos, pois non puxemos. Mira, queda aí pendente. Antes de que acabe o ano, vou comer calamares na Roma. Sabes que con este mando, hola, de 8-bit Sí. podo xogar na Mega Drive? Teño o receptor, conectas a Mega Drive e podo xogar con este mando. Vale, tamén vale para as Mega Drives de Juja. Uja? Juja. Chimo Valio. Sí, porque é un receptor que usa o... Vale. Que isto é máis fácil para conectar. Xa. Sempre pixel, perdón, bueno, isto é megapixel non sei que, unha mega retron. Sí. Se tedes oportunidade, a de Analog é moitísimo mellor. A Analog SG é unha maravilla, emulación por hardware, é maravilloso, custa un ollo da cara. Oxalá ter unha desas, pero non chega a economía. Veña, imos aló. Factoría Press Factory 2. Xa non sei para que pantalla tiña mía, para aquí. Queres subir? Que quererei? Non sei que fixen. Non pagaches penoso. Vou darre. Sí, dalle. Pois xa logo cada un na súa casa, que se non. Eu pensei que xa por caer medio segundo antes que a ti. Isto ten pinta do que ten. Efectivamente. Aí fixe unha mini esperadiña, hai un 4, hai un 3, hai un 2, hai un 1, hai o fondo. Bueno, Sí, vexo. que supón iso? Que algo vai estupar. No, que aparece eu. Ben. Hai que darlle os botóns esos. Vale, xa entendo a mecánica. Vale, mecánica Sandópolis. Sandópolis con fantasmas, pero con morte. En vez de Nada. fantasmas. Pechas y slacks. Vale, este botón, cando empeza a contar atrás. Vale, efectivamente, eso é Sandópolis, moi ben. Sandópolis Pero xa morte sí. ou Oil Ocean do Sonic Mania. Sí. Vale. Vou dando o botón. E vou dando a seguir. Sí. Vale, entón hai que facer mini speedruns. Pois nada, aquí non agardamos,
Tiras ti que eu estou Esmeración. morrido. Sí, sí. Tes botón. Hai tempo. A ver. Espera, isto vale. Pódese controlar un poquinho. Creo que na dirección. Apúntase para a dirección na que queres ir. Como sempre, Sonic dando instruccións claras de como se usan aparellos. Sempre sen fallos desde... Vai para ti. Vai pa min, porque... Veña. Merda, merda. Que? O botón. Sí, vete por aquí. Pero que había un botón aí. Non, é por aquí. Pero que había un botón. É por aquí. Que morremos. Chame, claro, se non me deixas así o botón. Ves? Pero Entretivechesme cos teus berros. Eu estaba indo... Fuller estaba a piques de aquí arriba do botón. Pero e fixeche tardamos zoom. máis que a fase pa diante. Ti lembras que fai 2 horas éramos amigos, verdad? Estos só consiguen xogos como este o Magic Twins. Tú lembras que hai 2 horas éramos fans de Sonic, non? Bueno, O que non conseguiu... eu esta semana xa era máis fan de Mario. A ver se o que non conseguiu o Sonic 06 ou... Vou premer, pero porque mo pides ti. Esto... Ah, sí. Ui! Manéxalo ti, verdade? Eu non estou facendo nada. Como que non? Non, non. Ah, vale. O sea, porque sí. Eu creo que te esta vez aparece por aquí. Ah, vale, moi ben. Nada, Sislax di que co tema do gráfico pixel comentaba que non lle disgusta o apartado deste, pero que se hai pixel, pois doble factor nostalgia. Vou agardar, porque xa para morrer, sí. Por qué? Seguro que queres volver nun mundo. Ah, que hai que ir saltando aí. Claro, eu estou xogando isto un pouco modo debug mode. Coso xogar con Tails que a veces dis, bueno, isto non é para min, vale? Xa técnicamente isto habría que saltar aquí con pausa e demais, como está facendo agora yo. Vou ir dando, vale? Sí, sí. Non lle pillaches como vai o xeito a isto, non? Sí, pero creo que está pensado para o... Analóxico vai ir mellor, Sí. sí. Por se non vais por diagonais. Sí, claro. Porque sí. Isto parece cando tiras un loitador dun piso a outro no Dead or Alive. Que caes 400 pisos e sigue vivo e a funcionar. Falando de seguir vivo, non é que... ¡Ai! Xa o Santiago Apóstol. Sí, bueno, porque aparezo... morro. Hago pas e aparezo... Perdón, que isto suena moi forte. É que eu iba a facer un vídeo recopilando momentos, pero é que vai me quedar moi longo o vídeo. Ostras. Bueno, imos xa pola segunda hora de xogo. Creo que non imos mal de ritmo. Por que non ten 4 extremidades este xa? Por la parte de abaixo non se lle pode dar. Vale, queda claro que hai que facer. Cántame, ten como aí como... Vale, Tails sigue sendo, creo, modo máis fácil que Amy. Ti que opinas? Bueno, a ver, xa con Amy. ¡Ah! ¡Ah! Vale, non lle gustou o comentario. Non lle gustou o comentario. Instadead, vale. Non lle gustou o comentario. Ah, vale, iso tamén é Instadead, pero aparecín eu de repente outra vez. Porque rima con Instadead. Que fluido isto. Ya sanéis, sí. Un apañas. Sí, saltamos, obviamente. Ponte tú un lado ou un outro. Vais así. Sí. Y bailemos el bimbo. Uy. Ah, vale, non era tan boa idea. Ah, vale.
brillo, non podes. Ui. É que estaba atrapado, non podía facer nada. Noto unha subida na dificultade. Noto un pouco de xefe mal deseñado. Igual somos nosos mal diseñados. Iso sen dúbida. Vale. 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 Podría darlle agora, que non me fío. Sí. No, agora non me deixou. Agora non podo. Non, vaya para atrás. Que pose máis cómodo, Cambia lado. Y A que vou iso? está mala baba, este beso lle un pouco máis de... Vale. Segundo nos cálculos debe quedar un toque. Se vas a 6, non? Sí. Aí tiño toque, aí tiño toque. Aí está. Non sei se me pareceu esas ondas de enerxía eran 2D. Ou era simplemente que isto non ten antealias e me parecía pixel en vez de cousa 3D. Eu creo que máis ben o segundo. Vale, vale. Estas ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, Ese birra. Birra. se birra cedo ou birra tarde. Tarde. Pois zona 7 rematada. Salvo que haxa 3 actos por algún motivo aleatorio. Que non descartemos nada neste xogo. Pero técnicamente, cando estás nunha fase como esta, dis, esta é das últimas. En teoría quedan nos 5 por diante. 5 mundos. Non sei. Faltame un pouco que está todo isto. Ahora, Golden Capital, porque sí, pillamos esa plataforma que hai aí e xa está. Ala. Sí. Por iso Sonic 3 é unha cousa bárbara. Tentasme mecánica de pinball. Por que non? Non ta... Ui, espera. Hai que arre moito, hai que arre moito. No, pero ahora tens que facer... Eso é. E ahora xa desapareci, non me deixo nin facelo. Vale. Vale, podes sair de aí, moi ben. Pensei que non, Por que non vas un pouco, Por que non vas un pouco por aí de pasas, bella? Sí. Se hai alguén por aí... que, sabes que me está lembrando isto? A que? Ti sabes o Toki? Sí. Nunca xoguei, pero se canto. Última fase do Toki. Non xoguei, non sei. Toki era un arcade do ano 89 que ten ports para diversas consolas, entre elas o Mega Drive, xa que estamos falando aquí do Sony. E a última fase era isto. Como haxe algo de ir en patinete, eso non conta. Este, non? Home, o Wisp. Que ben. O Wisp do... Sí, que ben traído todo. Da furadeira. Vou tirando, Sí. Dalle que libres. Ah, sí. Super a prol de meter esa mecánica porque sí. Sí, porque... Porque realmente... ¿Qué? ¿Por qué hai un cambio de gravidade? Porque este xogo é moi grave o que está pasando neste xogo. E agora estamos... Estou no fondo, porque acordaste que con iso, porque sí, sempre vas por fondo. Sí. Como noso ánimo. Sí. Eu insisto que eu quería que me gustase este xogo. E as reviews primeiras falaban ben do xogo. Quero dicir, non as reviews, a xente que xogou a demo do xogo falaba ben do xogo. É que Bridge Island non está mal, a primeira fase non está mal. Dicían que se Sonic volvía, que... Home, volve, das yo, mira, Tails volve tamén, ves? Ai, é o Tetris este. Si, gustoulles.
Perdón, que tío sea... Home, era o de Metropolis Zone. Sí, o meu amigo. E birra. Eddie Rocedo. Que cultos somos que facemos referencias ás cancións? De quen? Descarne e Maldita. No, ese era de amor. Non era de amigo. Se vistes meu amigo. Ah, Ondas do mar de Vigo. igual ben low. Tiña Ronsels unha versión que era Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, que marchei. E tiña outra que era Cantigo. Mira, meu amigo aquí este. Ei, que tal? Tiña outra que era Cantiga de Amigo, Escarne e Maldicer. Que era antes eras un colega, pero agora me cago en tu puta madre, me cago en tu puta madre. Ei. É poesía! É arte! Colectivo Ronsels. Por que está Unicornio de cenouras o que resto robas do os mundo amos. do revés? Porque é unha metáfora do capitalismo. Non. En plan, Iso foi unha metáfora do capitalismo. Que a pesar de que xa iba a desaparecer, escoitaches como morriches. Nada, pibeche aí. Creo que estamos dando voltas, é posible. Xirarei como a roda do muíño. Estamos dando voltas. Estamos dando voltas. Ben, e como se me este bucle? Non? Eu? Ah, polo que sexa agora non. Vale. Ai, o porquiño que non roubas moedas. Perdón. Vale, o que faga non importa, vale? Ah, está perfectísimo. Eu por algún motivo morrí. E xa non me... Xa non me dixo voltar. Aí. Imagino que tiña que darle o botón, pero por lo que sexa. Estoy intentando entender que pide de min. Eu creo que tens que darlle na parte Agora, rosa de arriba, non? Pero non se dá con... Pero é do que así morrín eu. Voa un pouco e dalle aí... Sí, no, ás veces olvido que o Chase pode voar. E a gravidade vai para arriba por algún motivo. Eu que sei. Ah, mira esta mecánica. Isto nunca pasou nun Nunca, Sonic. Nunca pasou. Todo ideas innovadoras. Oh, tía! O frame rate! Dios, ese lag. 416, pois eu creo que xa deixámoslo aquí. Aí está o amigo de Capitán Gastón. Está todo ben. Todo ben. El sigue ben. Toki Long Play. No, pero eu creo que é no de... sí, boto aquí no play. 相约睡觉， Xiaomi Haining. Por que hai un anuncio 用 xa 现代国 en... 他 Porque En japonés. está dirixido para min. Son su target. Vale. Estamos aquí vendo Toki. É que aquí, no, mira, aquí non parece tanto, pero na versión de Mega Drive é que son as mesmas cores. Pero en fin, sí, Toki Long Play, Genesis, veis. Genesis, É que agora que estás- temos imaxe para comparar, quería aproveitar que así xa comparamos. Ahora vais a ir outro anuncio en algún outro idioma para un show de Nintendo que non é o Pois un Superstars. Nintendo que é un pouco mellor que este. Non, de frame rate non. Este é moito mellor salvo cando sai 416 anéis. Aí cando é peor. Pero de maneira aí ben. Non é tan así. Eu lembraba máis dourado, pero bueno, sí, por que non? Vos queredes ver o que vos estou contando, verdade? Pois vai ser isto. Hai un macaco. Vai ser isto. O igual non. Ah, está por debaixo isto. Vai ser isto. Tampouco. En fin, pois xa algún día. Espérate, isto de aquí. Agora sí. Agora está desvendo. Ou non. Ou non. Agora sí. Mira, vamos facer así. Casi sei que sí. É isto de aquí. Esta é a fase que dicía. Isto é o do Sonic, sí. Faltas as mecánicas, pero é un pouco, a mí la verdade é un pouco iso, a iso.
Lembraba que tiña máis ouro de todas maneras, Por que cuspe cousas o macaco ese? Porque a mecánica que está moi ben traballada, non como o Sonic. Veña, seguimos. Ala. Ato Knuckles. Queres facer Acto Knuckles? Por suposto que non. Eu quero sair deste sufrimento que iba fan co Trippy. Trippy. Si, co Trippy o que nos facemos. E mentras nos aburrimos podemos ver, mira, mentras un morre pode ver aí o Toki, que é moi bo xogo. Toki Toki Panic. Efectivamente. Por certo, temos xa o primeiro capítulo de Recuncho Gamer, cuartas partes xa nas vosas plataformas favoritas. Dimos xa segundo acto, verdade? Sí. Entón, claro, Knuckles pasou isto e agora polo que sexa nos rouba unhas esmeraldas que nin tiñamos. Pero Knuckles sí que as tiña porque deben estar repetidas ou algo. Así, como os Sonics que tiñen repetidos. Sí. Golden Capital Zona, acto 2. E esta canción ten notas doutra. Sí, de Zetangana. Yo era ateo, pero ahora creo. Pero ahora creo. Non, teme notas do Sonic 4. Non sei de música. Eu creo que o do e o fa. O resto son novas. Está o Fling e o Tlang. Son novas notas. E máis non está sendo agora. Primeira vez que temos o escudo atraínte en 8 zonas. Que non é escudo, é imán, simplemente. Xa está. A ver se cando levas un golpe fai efecto escudo ou non. Pero non teño tan claro. Sí, non. Sí, non, tampouco tiña moi claro. No, o sea, perdelo, pero Senis tamén. Sí, nada, ti sigue vindo que vou cambiar os cacos de lado. Ai. No, ese tururururu é dunha melodía do Sonic 4. Non te estou pillando, pero tampouco. No, esta é. Sí. ¿Qué? Hai que dar el botón de salto. Sí. Vale. Isto lembrame, xa sei que me lembra ao banco do Dead Cells. Iso sí. O banco do Dead Cells. Espera. Isto, vale, funciona como o tornado no Sonic 2. Efectivamente. Ti sigue xogando. Cando vexas que vayas morrer, avisa, porque así Pois, volvo. vou morrer. Vale. Hola, que tal? Píllate. Purún. Parún. Sí, non se deixa ningún mínimo de intentar seguir por detrás, fora de cámara, Non. A mínima, bótate fora. Perdón. Non, vai, dalle tú. No, pero que non botaba con agarrarte. Non me quedou claro, que fai estos dos números? Por que perdín o imán? Por desaparecer da pantalla? Sí. A mí me pasoume con o escudo antes. Que boa mecánica. Sí, claro. Ken. Ese efecto de son. No me gusta nada ese efecto, está dando grimiña. Pues mira, toma. Non querías. Muy ben. Dalle, veña. Dalle que libras. Mira, baixándote en velocidade, estamos esquivando unha serie de cousas. Vale. Un checkpoint, por Ostras, exemplo. Aladín. Non había unha onda de lava. Aladín de Mega Drive, Sí, creo que sí, Super Nintendo tamén. Que hai un vídeo comparando, non? Pendente dese. Tamén, pero seguramente pagamos isto que como non ten comparación rematamos antes. Non teño nada, pero parou en boxes. Agora vai para arriba. Because yes. Ahora vai para a dereita.
A ver, ok, estou aquí facendo realización. Pero tengo que ganar esos dos. Ven, que vuelve Fan. Fan, ven para acá. Perdón. Ah, No hai que golpearte a fan. sí, que quere golpear. Por qué? Antes de dos golpes. Ah. É que che fixo, Oh, Gilipollas. unha mecánica de escudo outra vez. O sea, non está tendo. Que está vendo aí o banco que pinta ten. Vale, cuidado que vengo os láseres outra vez. Ah, non. Técnicamente. Vale. Leva 4 golpes, han de faltar 2. Entendo que son 6 ou cosas. Non ten algún modo fácil ou difícil que teña máis toques ou menos toques? Non. Isto é o Dark Souls do Sonic. Morren. Caso. Son tan perigo. Ai. Thunder Force é máis divertido porque podías de... Thunder Force 4, moi bo xogo. Agora lembro. Todo o mundo pilla un Sonic claramente polas súas fases de... Pero, como iba a fase de lume sen escudos de lume? Ah, pero que esta vez subieron, Por exemplo... Non sei se a cousa que cae do teito para min ou... Agora que antes que darlle dous golpiños. Dalle. No, é agora cando... Vale, este tenéis, vale. Que queres? Queda aí un toque, veña. Que queres? Non se nota o helicóptero que fixe, non? Para... Ai... Perdón, ostras, pero é que la teño ganancia do micro que como toco no do cable, isto parece verdade, Queda alguén por aquí, vou ver aquí o Twitch como andades. Un saúdo desa xente que nos coita e nos está sentindo desde a comarca do Barbanza. Un saúdo para esa xente, como andades. Canta xente hai mirando, onde sois? Ahora mismo 5, onde pon espectadores 5. Sinto moito. Grazas por estardes aí. Ah, pero esto va entrando a xente, non te preocupes. Quero dicir, a pinta que ten isto é que agora... Etical! Eticales. ¡Convertos en un dragón! Because yes. Porque claro que sí. Claro que sí. O poder de esmeraldas pa iso desde sempre. Por iso estaba tan arrapañada, arrapañada. Ese robot ten esa forma por algo en particular? E suicidouse. Non. Ah, vale. E entón agora esa personaxe vai ser boa, non? Everything is confused in my mind. Ai, mira, que se queren moito. Sororidade, John, sororidade. Sí, mira que... Ai, Hola, presentemos a... ai, non teñas vergoña, Trivi. Ninguén esperaba esta reviravolta de guión, non? Esta música de yo te repegué barato en momentos relaxado. É que non vai haber Hidden Palace Zone, sabes? Non vai haber iso. Técnicamente Non sei. este é o noso Hidden Palace Zone. Mira que fluido vai. Isto foi Cyber Station. Ah, esta é a dos trailers. Pero por qué? Por que Cyber Station? Por que non? Because Cyber Station. yes. Outra vez. Porque, obviamente, despois de que... Because nostalgia. Non podemos facer o pixel, pero mira, poñemos aquí jordiños. Despois de que a mala do xogo se convirta en boa, como era visto desde o principio do xogo, pois fai falta unha zona cibernética. Non é pixel, é cubista. Minecraft. O Roblox. Voxel. Eu creo que Lego.
E voxel non pixel. E se das o botón non vas máis para arriba. O de saltar, digo. Pero, por que a cámara fai cousas que non debe? Seguro que debemos ir Non por hai un baixo. moco aquí. Vamos por baixo. Eu vou por aquí. Vale, pues a cámara decide ir contigo. Home, porque dixo, que listas de persoa. Deberíamos estar mortos. Sí. Y esta fase parece... No. Vale. Sí, Studiópolis. Isto é Studiópolis. Vale. Esa idea de Studiópolis. Oh, que ben. Fíxate que curriño. Aí está nela así. Non podes voar. Non. Ah, que guai. Pero se fago isto e agora fago isto, tampouco vale. Eres de aquí? Podes voar. É que xa non quero nin sabelo, John. Neste punto. Neste punto estamos. Dito isto, non me disgusta a música desta. Porque ten máis aquel 8 bits, o da 16 bits. Non, ten máis ritmo. E agora medusas bicosllés tamén. Somos aguavivas. Son medusas, son luras, que son? Ah, se saltas, atacas. Xa. Isto direi, Ristar ten mecánicas semellantes, só que Pero que é o Ristar se non Sonic Wannabe? o mellor Sonic de Mega Drive, sí. Mellor que Sonic 3. Ah, que... Vale. Por lo que sexa hai unha vía de escape sempre aí. Sempre hai unha vía de escape. É o que aprendemos con este xogo. Ah, vale. Xa está. Queres? Quero. Queres kibis? Quero. Xa estou cansado, xa non quero. Pero, paciencia. Xa está, gracias. Nada. Auri. Adeus. Adeus. Ah, pues por lo visto era para baixo. Sí, seguramente. Se fue. Seguimos trabajando. ¿Ahora qué somos? Project Needlemouse. Somos ratiños. Esto é Don Mario. Ostras, vale, moi ben, moi arcade isto. Moi ben. ¿Dónde estou? Ah, non me vía. Ah, non podo volver. En serio. Un Pac-Man de toda a vida, Me cago! Non é xusto. Veia, imos. Ah, e non podo volver para atrás. Non. Deus. Ferro a fondo. Ferro a fondo, ferro a fondo, Dalle, ferro a fondo, ferro a dalle. fondo, ferro... ¡No! ¡No! Hai que baixar, sí, pos berros. Sí. Non, non hai maneira de pillar anéis. Debería esperar que volveses. Vale, é no segundo, verdade? Sí. E agora, no, ferro a fondo, non, volvemos, xa está, vamos. Vamos aí. Polo poder do streaming. Me vou ir por aquí, que isto me sona de sí. antes. Ei, ese efecto é do Outrun. Cal? Ese efecto que acabamos de escutar é do Outrun, o de frear. Non me quedei, estive xogando ao Run a semana pasada, Sí, pero ese frear é do Outrun, estou convencido. Non me quedei eu aí ca movida. Vamos para Esmeralda, entón? Veña, empezou eu, non seguramente. Sí. Pero cara a cara. Non, vou pa este. Tóqueche. Pues, dentro que parece, nin tan mal, semella. Vou. Ah, o muro ese. Ah. Vou pillar ese. Vale.
Hostia, damos xa. Quero xa. Veña. Ven aí. É que non había outra. Veña, tócache. Viola. Because outra vez que sí. Because the Night belong to the loved. 4 esmeraldas. Estamos na zona 9, en teoría. Sí. Moi ben. Agua. Ah, esto de subir as cousas de agua. Sí que era das primeiras que anunciaron, creo, non? Sí. Rápido, sí. Transforma personaxe en líquido. Moi ben, moi útil. Tal. Que en Bridge Zone sabemos que sí que se pode. Moi ben. É que... A ver, se sabe que o multi non iba a ser unha cousa maravillosa. Sí, pero... Tamén o Super Mario creo que tampouco é... Pero eu xoguei o New Super Mario Bros. En multi e dalle un millón de voltas a isto, Estamos falando de xogos de hai varios anos. Sí, claro. Escuita. Ese son. Non che soa outra. Eu diría que... Sóname a que Outrun pa baixo. Creo que non é, Creo que non é Outrun. A mí soame o freo do Outrun cando estás... Ah, no, estamos facendo outro ruido. Vale. Estás falando de cando estamos na corrente alterna. Sí. Xa dime ahora. Ahora. Ese. É semellante. Non vas volver. Ah, vale. Total, para qué? Pa isto. Sabes que le parte non la visto? Que? Que vou ter que volver xogar todo o xogo e unha miña casa despois. Pa que? Porque non podo non pasar un xogo de Sonic, sabes? Pero cal é o problema? Que así xa tiña pasado. Que gañabas con iso? Mira, se vas facer cuestións ben formuladas, pois eu marcho daqui. Te das conta que esta zona non está pensada para xogar rápido, verdade? Mira, a estas alturas da vida. Arriba ou baixo? Por suposto. Ah, vale, que isto non xira só nun eixo. Podes volver se queres, Doche permiso. Se quero. Doche permiso. Esa cuestión, se quero. Agora somos foguetes. Esta fase está durando muitísimo, ¿no? 6 minutos 17 de momento. Ai. Mira, Manco está xogando un xogo moito Saúdo a mellor. Manco, seguido a Brais aí no Twitch en galego. Seguro que fai cosas máis interesantes que a nós. Máis sanas, polo menos seguro. Mira que ele toca o trombón, creo. Ou era o saxo? Como grande amore. Ou era o saxo? Saxo. Estás morto. No, non por moito tempo. Sí, porque... Gaña aí. Ben, Xa non somos ciber polo que sexa, xa non lles apetece. ben. De robots. Robotnik. Vale. Robotnik ten dos robots. Vale. Ah, hai que darlle, vale. Non... Sí, pero non a mí. Estaba pensando en carreira contra Metal Sonic, mas non. Neste caso Sí, é unha mistura.
Agora que faz? Así. E como esquivo iso? Saltando. Só é o do chan o que che fai dano. Ah. Onde teño que darlle? Na cachola igual, non sei. Xa non teño neis, vou morrer. Xa. Creo que acaba de haber unha crítica que había como non spoilers, pero creo que estaba refirindo a este xefe. No de, menos mal que non hai que repetir un xefe desde o comezo, non sei que, ou algo así que, o, no, o, as fases desde o comezo de todo. Por non ter sistema de vidas. Xa. Imos a entrar aí. As agora fago un pouco mellor, que tampouco é moi difícil. Os primeiros toques eran fáciles. Hai que esperar que deixe de estar así. Papadas. Pillas? Deixar a cho Pati, e ahora vamos a liar. Ah, vale, ainda volvías por máis. Bueno, intento Se queres, pero... a no hit. Canto antes digo no hit, aí hitou. Veña. Teño a teima de soprar e isto o micro non lle ven ben. No, pero poñeme un pouco máis lonxe, que está ben de volume cando... Creo, escoitados ben, creo que sí. No? Igual a xente non que escoitar estes berros de Dor. De Doors. Estou pensando que se chega o noso Player 3, que igual se sumaba, igual non está no mellor momento para sumarse a este xogo. Agradezoche. Se queres arrisco eu. Non, que non te sonéis. Merda! Xa. Pero polo menos teño vida. Pero eu morrín cun anel. Xa o sei. E de que che valeu? Estamos agora? Ti pensas que é agora? Non. Non, penso que cando chega ao final, penso que agora que me quedar nese punto. Porque agora voando non podes, non? Non, está no plano... Ai, por arriba. Venga, me da tempo. Seguramente ese es ese momento, pero... En outro momento non vejo. A cousa é, cando me vai a atacar, estar máis para aquí. Claro, pois non vexo. Vale. Malamente, pero... Ben, desta vai. Quero sair daqui. Desta vai. Vale, imos repartir, que aquí estamos vendo un pouco a... Vale, 4 e 4. Dale. Total. Vánseme caer. Isto é un chiste incorrecto de a persoa que vai pedir un helado e por cualquier tipo de problema non pode aguantalo. E dille, total vais me caer, non me des. Eu sabía o co Playmobil que pedía unha Fanta. Ah, eso pasa como para de ver, sí. Espérate, que xa vou... Speedrun. Hola, comunidade de Speedrun de Sonic Superstar. Queres aprender os nosos segredos? Seguidos os nosos non consellos. Mi madriña querida. Un consello para rematar fácil o Sonic e rápido Sonic Superstar sería non morrer. Non se podía saber. Ou non compralo. Ese é o mellor consello. Si, remata rápido con sufrimento, eso sí. Eu vou xogar así, Tails, vale. Vale. Déxame darlle os primeiros golpes a min. Ou... Déxame dar aquí diante e pillas algún anel meu. Queres facer Non. iso? Vale. Vale. Non te poñas diante de todo, porque é mala idea. Tampouco atrás. Eso quería decir. ¿Sí? Obrigadísimo. ¿Saltas? Vale, cuidado agora,
E agora fagamos o que se poida. Sí. Por exemplo, morrer. Xa, Ben. estaba dicindo, sube tamén. Canto vai aguantar voando? Píllate. Vale, Ben. con un imos tirando. Ai, agora durilla máis a jasofa. Sí. Iso é que pouco lle queda. Por suposto. Vale, como efecto especial final, because yes. Porque claro que sí. Tiña que haber un monitor xusto final. Xusto aí precisaba de Zanéis, senón eu non me sentía realizado neste xogo, sabes? Eu creo que isto é o que salva o Sonic Superstar. Acaba de ralentizarse. Ah, vale, tiña truco. Isto é final do Sonic and Knuckles, Isto é final do Sonic and Knuckles. Sí. Teño que golpear. Creo que non era exactamente o que pretendía facer, pero valeu. Sí. Que? Que pasa agora? Que pasa? Que claro que sí, que aparecen bichos e merdas. Isto non che ten pinta que pode ser un pouco difícil. Tails, isto é por xogar con Tails. Non pensedes que isto é unha persoa que lle gusta o Sonic toda a vida e ten xa un dominio de todas as cousas que se pode agardar nun Sonic. Baixa. Ah, espera, isto... Claro, era así. Lémbrame que hai que golpealo, que senón... Unha anécdota que creo que contei xa unha vez. Eu, no Sonic 1 da Mega Drive, eu non sabía que había que golpear o inimigo final. Non sabía que había que sobrevivir agora tampouco. Por que me dices contar anécdotas cando estaba nun momento tan difícil? Iso pasoume tamén a min, de feito, que estás contando. A ver, tes onde... Non. Sí, claro. No. Que espera, que agardabas? Non, por favor, non. Eu pensei que empezar esa segunda fase, só. Será este o boss final do xogo xa? Non, Ben, quedo máis tranquilo. son 12 zonas. Pero se cada outros son opcionais. Vale, pillei. Es... Aprovecho o único que podías, vale, perdón. Vamos, Vou mixar. A tope contigo. Vale. Pero aparte que... Oh, y para darle... Bueno. Aparte, non me dá tempo. A ver, se non xogase cunha personaxe que boa, isto habría que facelo así. E agora... Vale. Onde non morres? Non, teño un anel aínda. Pura ring on it. Pura ring on it. Ah, non lle vou dar. Mira, esto vou esquivar así. Se lle golpeo agora, ben. Se non, pois xa outro ano. Claro, que Tails, cando descende, ten velocidade, pero cando sube, perde velocidade. Voando, digo. Isto para intentar explicar que está pasando aquí nos controis e por que pasan cousas raras aquí. Vale, isto xa estaría agora, non? Correcto. E agora o golpe, por onde era? Ah, sí, xa lembro. Vale. Hostia, non lembraba pasar isto con Tails. Vou tocar agora o chan. Salto, vale. Boa, ainda quedou despois. E que despois foi... Antes tiña 7 toques. Creo que eso pone na situación de nin tan mal. E agora baixa e dalle, vale, veña. Segunda fase, vámosalo. Veña aí, eses... Ah, nos facendo... Nos burlándonos do tema dos 10 anéis. Mira para que eran os 10 anéis. Gran deseño de xogo. Gran deseño de xogo, moi ben. Sí. Que aparte, isto de estar correndo... Está difícil,
non o vexo excesivamente injusto. A ver, é a primeira vez que estamos facendo isto, quero dicir. Con Tails teño este truco que entendo que non sería tan doado facer con outra personaxe. Mira para que eran os de Zanéis xunto a cousa esa. Isto sí que xa vexo un pouco. Tens que darlle golpes, lembra. Aquí, agora. Ben, así me gusta. Van dous, desta fase van dous. Lembra que Eu diría que son 4, pero xa non me atrevo a nada. Podo darlle xa, sí, moi ben. Tails facilita as cousas, neste. Agora está no fondo, entendo que agora non lle podo dar. Exacto. Vale. A ver. Ostra, é que fíxate que se estás con Sonic aí, como esquivas iso? Moi ben, Iago. Sí, non, agora. Que? Ainda queren máis? Poñedeme 10, por favor, outra vez. Espérate, que isto non acaba nunca. Sí, que era complicado. Vai ser outro falso, verdade? Non, que non puxeron de Zanéis antes. Ben, Capitán Gastón, aí está o teu porquiño. Pois sí que parece complicado. Dios, tes un méritos Islax. Acto 1. Acto Tails. Aquí viñemos a non ensinarvos todo o xogo. Viñemos a sobrevivir. 8:58 Recuncho Gamer, cando son as 18 Diga, as 8:58, día 18. Quedanos media oriña. Polo visto está chovendo moito. Está chovendo moito. Frozen Base. Frozen Base. Por que estamos agora nunha Frozen Base e vemos dun Cyber Stage? Sei que igual son eu que pido coherencia en cousas, pero incluso no Sonic 2 pode facer un mapa de como está o mundo. Sí. No 3 para min funciona mellor, no 2 na parte final funciona moi ben, pero aquí exactamente porque ahora vimos dun xefe super dificilísimo, cuns robots aleatorios. Eso que me molesta un pouquiño, que ao final pareceme que está máis deslavazado que o Sonic Mania. Sí, é que o Sonic Mania, pues, É un pastiche. sí, pero, bueno, ainda que cando lle meteron as transicións e tal despois na utilización quedou ben. Sí. Pero ainda así... No, pero as zonas novas tampouco entran moi alá. Perdona, vou seguir. Sí. Como se tiveses un motor. Usaban a excusa que parecía un pouco manida da pedra esta para ir dunha zona a outra e tal. Conectaban, o cousa que está. Pero había unha excusa, aquí non. No, encaixa co case control dos de Adventure e máis. Dale. Vale, acabo de facer isto así, pero este non o son eles. Pero, en fin. Aí, poder da amizade. Poder da amizade de unos unha merda. Ah, vale. Isto vai así. Técnicamente cambié o sentido, creo, ¿Quién le dio sentido a la cinta transportador? Rayos. Xa chegarei en algún momento. O sea, isto é un pouco Planet Wisp en neve, non? Entendo a filosofía do que me queren transmitir aquí con isto. Había un anel que xa non quero ir. Ah, mira, volven as merdas estas. Porque sí, porque aquí non sabíamos como facer a fase. Ai, que magua. Boa para arriba, Iago, boa. Pois non saiu, que me voar para baixo. Adeus. Ollo, Merda! Bueno, Temos o checkpoint. sí, no, pero que xa quería pouco comigo no checkpoint que daba gloria. Eu digo checkpoint porque falo francés. Faime gracia decir checkpoint. Non falo A ver. francés, perfecto. Benchi. Bueno, Oliver Benchi.
está emerxendo unha cousa do fondo. Eu estaba aí todo o tempo. Ah, que non está lanzando cousas, unha cousa do fondo. É un pouco... Parecía como... Un Yeti. Mira, estaba aí... Yeti. Sí, pero estaba a personaxe nova, no fondo. Ah, moi ben, e o boss, entón... non me deixes só ante o perigo. Ostras, como se están subindo, que dificultade, Moi bueno como mato este boss. Este Hugo boss. Así. Consideramos isto que é un dinossauro. É un pterodáctilo, non? Entón o xogo xa un 23% mellor. Pero os pterodáctilos son dinosaurios. O Dark Souls do Sonic. Este comentario fixo fai un pouquiño, creo que me quedei curto. A ver. Estou pensando o Sonic do Unleash. Vale, non fai falta que corras tanto, daste conta, non? Para sobrevivir. Sí. Para golpearlos sí que tens que pegar aí a... Ben esquivado, moi ben. Xa está. Sí, o mellor de todo é que a min vibrou mamando cando a min isto non me... Este foron 3. Sí. Because yes. Pues claro que sí. Tiri, tiri, tin. Que será? Un acto só? 2 actos? Van ser 2, non? Van ser 2. Mira que fluido vai o xogo. Non fixeche ningún comentario destes así nunha pantalla de carga. Non me quere sonar. Miña pregunta. O uso desta música alegre porque sí? Pues estamos felices porque acabou o xogo. Non. Non, música de tensión. Está tan deslavazado todo que queren... Se queren contar algo. O sea, o da dragona de antes. Estamos en Switch, en Nintendo Switch. Go bichito. Ah, vale, agora estamos xogando... No, o... Sí, este que non sei o nome. Sí, o Fantasy Zone. Ese. Pero aparte son as mesmas mecánicas, que isto digamos que non é autoscroll, senón que temos que irnos movéndonos para liberar todas estas naves. De feito, si con abaixo. Dios mío, Sega, non che valeu con Sonic que tes que andar aí. Va entrar para a esquerda. Xogache unha vez o Fantasy Zone? Ya neis. Non máis de 2 segundos. Vale, pois entón, ves, o de abaixo un mapa. Entón, as distintas naves que temos que ir tal van a estar onde indica aí no mapa. Vale. Estou mirando se algún... Ah, vale. Co botón de esmeraldas tes un torpedo. E agora creo que hai que ir a por un boss. Ah, xa ven por ti. Ah, estamos no espacio exterior. Parece que estamos escribindo Morse. En que momento deixamos de xogar Este un xogo de xefe Sonic? é de Fantasy Zone, ou seja, ten... Non sei, John, eu xa non quero preguntar. Fixeron o do Ikaruga no Sonic Frontiers. Para que non vise o Sonic Frontiers, hai un momento que imitan o Ikaruga, o shooter de Treasure, que vai a esa temática de cambiar de cores. Se estás de cor branco, pois non se dan Merda. cores brancas. Ah, vale. Ah, pero que respawn. Pensei que xa morrer. Hame, que ame. En galego, torpeido. Torpedo, sí. Perdón, Farun. É un peido de Thor. Ah, ve de Loki, a serie de Loki está moi ben. Vale, te pregunta, ves se ven por ser Switch. Está ben de frame rate, o sea, frame rate non é Sonic Frontiers. Nese aspecto ben. Ostras, que chove dourado, ves? Chove dourado. Técnicamente en algún momento estamos golpeando cousas. No Dynamic Head hai unha cousa parecida. Ostras, o son este machácame. Tan torpedo. Ten tirado.
agora que acontece? Ah, Esto era Frozen Base Acto 2. Frozen Base. Frozen Base Acto 2. Viva. Que xogazo. Non fagamos chisto que vamos coitar. Levo facendo varios de chuvia dourada, porque está chovendo cousas douradas. E cal é o problema? Que problema hai con esa frase? Non entendo. Estamos facendo unha serie de sinalamentos sobre iso. E agora que acontece? Que acontece? Que nos metemos no Death Egg, pero chámase Death Fortress Egg. Vai ter a palabra egg. Vou xogar a que esta fase é algo egg. Ovo, para a xente que non saiba Pero de. mira que fluido vai, É que está pensando que egg. Ai, Que ovos é fluidez, isto? que fluidez, que fluidez ten a pantalla de Mima. carga. Egg Fortress. Vamos. Moi ben aí. Vamos, moi ben aí. vamos. Porque non podía ser Win Fortress porque non ten as. Apreciación a tema a música, quero só. É verdade. Egg Fortress non ten as. Perdón. Wow, esta música está ben, Alguén lle prestou. Pues, A onde queres por que ir? non xogas? Por que vas tan rápido? Estou facendo unha apreciación da música. Aprecia as pantallas de carga fluidas que van. Isto pode ser unha canción do Sonic R, tamén che digo. A mí esta me sonda máis Street Fighter. A de... Bueno, a de Luguesca. Non te estou atravesando por diante. Estaba te atravesando por diante. Había un problema aí. Pode serme fora de alguna maneira que non sei. Oi, que leria. Vi un bug aí, Moi ben, o clásico misil que podes destrozar. Ah, mira. Este tamén é... Sí, no, xa hai uns cantos. Porque esas que saían antes tamén eran... Espérate un segundo. Esta fase ten problemas cas capas. Tails aparece sobreimposto sobre moitas cousas. Non sei que facer aquí. Ah, home. Ah, gravidade cero. Esta homenaxe a Alfonso Cuarón. Gravity. Quen é George Clooney e quen é Sandra Bullock? Eu son Sandra Bullock, claramente. Quen che dera actuar tan mal como ela. Ah, Oi. Oi. parece que morrín un pouco. Era necesario poñer o tempo. Sí, dai. Era iso, está ensayado. Levamos xogando 3 horas para este momento que acabades de ver, de pleno poder da amizade. Por que apareceu de repente? Non o sei. Porque, because yes. Por que non podo pasar agora? Non podes, morrerás entre grande sufrimento. Eu pillarei 5 medallas porque capitalismo entra en min. Moi ben. Ese era ti escollendo poder de esmeralda. Non. Ah, vale. Creo que era o xogo dicindo che que colleses. Non hai ningún tipo de... Vamos, o xogo en modo barateiro xa. E vou ir por arriba. Eu tamén. Direiche que con todo malo, esta fase non me parece tan mala para multixogador. Xa. Que hai que golpear aí. Sí. Que hai que golpear aí. Que hai que golpear aí. Ten algo de xogo nos bugs. Sí. Teño a conta... Ah, Sí, xa te vi. Que non... Vale, vou esperar a que aparezcan aquí as cousas, que logo imos intentar aguantar. Vou intentar esperar a que... Que todo isto? Nesta sala non hai urxencia ningún. Treme, pero... está. Fíxate agora. Perdón, non te fixeches nada. Eu que... Ah, bueno, pois nada, xa está. Ah, vale, que eu estaba aí todo o tempo. Que fíxate que en teoría teño que aparecer por detrás e aparece por diante de ti. Daste conta? sí. Que eso xa vin antes.
Ahora vou pillar anéis. Perdón. Salta. Sí. É que eu non teño anéis, facía falta que viñeras. Vou. Aí estamos. Moi ben. Poder da amizade. Pero non moito. Non pode ser. E discos Game Awards cando saen? Oh, tía. No. Menos mal que dixen, va, esta fase para multixogador nin tan mal. En que momento pontifico? Antes de que preguntes, pontificar non ten nada que ver con Ana Pontón, se te oixo ben. Pontificado sea tu nome. Ah, moi ben. No. Ole. Moi ben. Espera, temos maneira de morrer. Espera, vamos ver para atrás. Faz. Eu morrer. É o mellor que podíamos facer. Sislax, os bugs danlle humor ao xogo. Pásase mellor do que sería sen el. Sobre todo se non o estás xogando, Sislax. Sí. Sobre todo se non o estás xogando. Mira, eu non teño anéis. Pa que? Vai ando, tín. Así, a posibilidade de que fallo o xogo creo que é menor. Consideraches que facer espindaxe aí era necesario. Era super necesario. Era necesario facer espindaxe. Mira, ven para acá, moreno. Bueno, se insistes. Xa teño anéis, xa, como insistes. Cirque du Soleil. Estou. Estás na lavadora. Sí, estou. Estou na lavadora. Agora aparecerás, Non, creo que quedo. Non, así, no, pero agora aparece o botón de respawn. Mira, Sí, pero- mira, ves? Claro, pero é porque quedo no sitio en que desaparecí, quedo aí e non subo. Entón, cando baixe suficiente. Isto, o sea, é imposible xogar a 2 xogadores e que non detectes isto nun e que non é unha cousa ocasional super rara como o cando se nos colgou o comezo, que digo, bueno, igual é difícil de detectar. Isto é imposible non detectalo. Isto creo que é imposible non detectalo. É imposible xogar a 2 xogadores en xeral. Perdona, queres imaginarte esta zona a 4 xogadores? Esta zona a 4 xogadores? O que está a pasar aí? Mira, quero ir a Esmeralda, xa non. Non quero ir. Vale. Isto é unha democracia. Quer decir, unha cousa do demo. Son as 9:15, ten en conta, Sí, Temos sí, 15 minutos para acabar o xogo. estamos na zona 11. Eu creo que, mira, imos máis rápido. Se nos dan golpes, avanza máis rápido. Eu diría xa para que nos den un golpe. Vale, pero ten que ser que nos den para o que é. Eu vou morrer, porque Tails decidiu que agora se pega ao teito. Aguanta, tío, que podas. Ah, mira, tes un camiño aí secreto para ir a seguramente ningún sitio interesante. Para ir a unhas medallas ou cousas desas. Gracias por levarme a miña morte. Nada. Cando queres volve por máis. Para que compre robos. Cal será o próximo bug que dará? Tamén, se reparas, hai máis bugs conforme máis avanzamos no xogo. Eu diría que sí, Este é un xogo que me interesa. Este xogo ten trofeos. Perdón. Nada. Este xogo sí que nos trofeos que ten, por exemplo, para Xbox ou PlayStation, sí que digamos que hai trofeos por cada fase que pasas, cada zona que pasas. Entón, gustaríame saber a tasa de abandono da xente. Isto creo que é un detalle que é interesante de saber. Conste unha cousa, o concepto da fase non me está disgustando para nada. Quizá un pouco repetitivo este, porque hai un par de series que comento. O concepto non me disgusta, agora, execución. Executámonos, vamos.
Sí, execución, sí. 9-17. A ver, hai unha marxe de 10 minutos. O sea, menos 20 estamos en zona euro. Zona euro. Imos dar rápido. Sí. Non facemos review, pero... Pero eu quería acabalo antes de marchar. Claro, eu tamén. Está acontecendo. Ahora está poniendo gráficos de Sega Saturn. Mira que fluido vai. Está cargando. Isto en PlayStation xa estaba xogando. Técnicamente, se collese en PlayStation, igual xa tiñamos o xogo rematado. Daste conta disto? Sí, pero alguén... Eu este bug creo que non é específico só de... Espérate. Espérate. Hostia, como lle cuesta cargar? Ti pensas que cargou aí algo? Mira, fíjate que os personaxes agora xa non nin emiten sombra nin ningún tipo de cousa. E por que... No. Sabes que é o que está pasando, non? Mesma fase ao revés e temos 10 minutos. Moi ben. Pasada. Isto é Independence Day. Daste conta. Poñemos un virus no centro da nave, colgase moito o xogo e agora hai que escapar nun minuto e medio. Que pasan? Minuto e medio de Independence Day realmente dura... No, ao contrario. En Independence Day eran 30 segundos. No filme duraban minuto e medio. Chamase unha prolipsis temporal. Creo que é o único que aprendí na carreira. Un prolapso temporal. No, esto aprendí na carreira con Independence Day. Para que logo digan que estudiar non tal. Ah, que está rebobinando. Sí. No, creo que non vai estar rebobinando exactamente todo o que fixen eu. Ou, bueno, fixemos antes. Mira, ti estás como rebobinando ahora tamén. Eses foguetes non iban rebobinados. Por suposto, acceder a este sitio aquí está totalmente calculado polo equipo de Outeiro Verde. Sí. Aquí, digamos, a nivel climático, pois que está... Ah, dis que esta era a máis difícil de todas, A quinta. Ah, porque está super alta, vale. Vale. Tócame, ¿no? Vale, vou me adiantar aquí. Bueno, tiña unha idea boa. Quero ir a ese, vale. Vale, hai que pillar anéis. Vale. Tócase. Oh, que está acontecendo? Que lle dixe moito botón. Ahora, aí. A xente non acaba de ver a miña teoría de homenaxe a Independence Day. Nah, din que está difícil, non pasa nada. Como se fose isto peor que nos vai pasar, Xon. A ver, técnicamente temos 10 minutos. Eu creo que despois xa un final boss e xa está, non? Eu a dormir. Si, canto nos costou o outro boss tamén? Era centrarse. E agora por onde imos, exactamente. Porque por aquí non. Imos para baixo. It's going down. It's going timber. Na pillanes. Aí xa estamos, It's going down. Vale, ahora a miña dúbida é, isto é xenialidade ou preguiza? Sí. Sí. Non imos investigar que pasaba por arriba, non? Non. Non Espérate. nos planos. Non biches o que lle pasou a Tails. Que lle pasou a Tails? Nada, ti sigue. Ei, sí que queda pegado... Eso que te estaba dicindo. Sí. Ah, vale. Tienes que saltar. Vale. E pillas velocidade, Sí. Vale. Mecánicas, como sempre, moi ben explicadas. O son acaba de facer algo extraño. Sí, non pasa nada. Como se fose... Como... Estamos para queixarnos porque o son fixe agora un pequeno baleiro. Moi ben. Ya llegou, Por exemplo. Dalle, tú dalle. Por exemplo. E tamén é certo que antes o que iba máis fluido, ahora noto como tiróns, Pero non sei se xa é... Ah, obri.
Sí, pero ese xa non podías golpear iso. No. Isto porque... Ti estás? Non. Sí. Ah, sí. Non mintas. E teis que? Tis non está. Este xogo cando saiu? Onte, Farún. Pero creo que saiu sábado mañá. Ah, vale. Lembremos que tivo parche de día 1, Ou seja, este xogo xa foi parcheado. Que poño o parche de día 1? Non sei, deu de Mira, teu Sonic xa desapareceu. Ostras, pero isto... E que aparte o problema é que se detectas un bug, digo, vale, pois intento loitar contra o bug e que ahora mismo non sei que ferramentas teño para evitar este É que sitio. se salto moi alto desaparece do No, pantalla. eu estou a saltiños porque... Non sei, eu morrín antes así. Eu morrín naquel salto alto. Ainda nos queda outra plataforma desas. E o frame rate agora polo que sexa non... Agora querías unha Play 5, Ai... No, vou tirando, yo. Sí, por Deus, sí. Mira, ten a parte bonita de que estamos loitando para chegar a tempo a un tren. Sí. Estamos loitando para que eu non teña que poñer aquí un sofá, porque que necesidade. Vale, de poñer... Non vou seguir en detalle. Ala, tocando de mala persoa. Ala, chao. Adiós. Tocando mala persoa, pero ahora bondándote aquí no xogo. Por que tes ahora 16 anéis en ningún? Cóidate yo. Moi ben o drop dash. Poñerlle parche o día 1 e quitarlle a marxa. Perdón, é que lle puxeron Silax. E a marxa segue. Conectadevos o sábado cando fagamos o... Directo Super Mario Wonder. Sí. Que vai ser moito mellor, creo eu. E que non sei se ten sentido sacar a sección do modo versus. Tú pensando ata que momento, digo, o sea, modo versus, o mérito do modo versus vai ser pensar de que maneira podo retorcer algunha categoría para dar xa ao Sonic. Porque creo que ata nin en apariencia gráfica, porque como están facendo cousas mellores no Wonder, senón digo, en actitude, en carisma. En bugs. E que creo que nin podo. Sí, pero normalmente vamos a facer en modo positivo. O sea, hai que gañar polo positivo. Nada. Seguramente pola dereita había algún secreto para algo que non me interesa. Super secreto, sumamente. A tope cos segredos todos. Ai, Saltiños. sí, isto que está super bugueado por todos los lados. Saltiños do lado dereito, saltiños do lado esquerdo. Mira, pues ponemos unha maneira de trampearlo, suponiendo que sexa isto que nos está pidiendo o xogo, pero eu creo que non. Eu non sei o que pide. 5 minutos temos, imagínate que temos que comezar desde o comezo de todo. Que che parece iso? Porque non sei, cando estamos morrendo, estás reiniciando o tempo. Cando vimos un punto de control para atrás. Non estou certo. 5, mira, este foi no 5. Ah, pues está, ¿no? Un xefe. Creo que o último boss. Podería serlo. E haberá logo a fase de se tivésemos todas as esmeraldas, que non é o caso. E non pasa nada. No outro día se os interesa. O que pasa si ten aí unha panorámica, o sea, unha... Como se chama esta cousa? Parabólica de Televes. Outra para pillar o canal satélite digital. Oh! Vayamos facer un efecto como que isto é unha cousa... Vale. É que non... O sea, sai un poquinho polo lado e xa non valgo. Tes anéis. Vale. Vale, xa vexo aí un azul. Vale. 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 Vou. Oh! Esquivou uno. Deflectigno. Cuidado que esas estopan forte, sí. Ah. É como hai que darche. Oh, hai que correr. Oh. A pouco máis liámola pos dous. E como se lle golpea a esta persoa? Dalle.
Sí, sí, sí. Eu tamén o vi. Non me vale, porque todos son anéis. Non golpeamos xa alguna vez? Non. Será que hai que darlle un a cada un para que lle chegue un e despois outro e non deflectos dous? Que non che sei decir. Pero se xogas de un, como lle das? Sabes o que se quero decir? Era por outro lado. Vale. Que non teña ni... que... Exfinger Z. O poder, a maldade, os bugs van te atacar. Mira que fluido vai. Vale, collo este, tú colles Vale, este. minuto 5. Vale. Podemos saltar isto, vale. Xa podemos ir directamente. Podemos saltar. Esta caída era necesaria volver vela. Sí. Vale. Por lo que sexa non podes volver aquí. Non teño claro que hai que facer. É que... perdón. É que ainda quedei mirando. Ven. Go. Perdón. É que non sei que hai que facer. Se alguén no chat agora ten unha idea feliz ou infeliz. Perdón. No, aparte que pensei que saltara. ¿Estás a ti? Que non vexo ninguna pista, ni nada. Vale, aquí no medio. As botellas azuis, temos que devolvelas. Estamos las devolvendo, pero el de... Se vamos correndo moito para un lado... Vale. Enfialo de espaldas. Claro. Vale, deixo aquí un plan. As botellas... Vale. Aí fala, moi ben, veña. Oh, Dios. Joder, co Dark Souls. Merda, está só. Touso, definitivamente, vale, sí. Teño un anel. Tiña un anel. Bueno, sei o que hai que facer en principio, ata que cambie de fase, entón xa non sabemos o que hai que facer. Vale, azul. Está moi lonxe, anel, vale. Azul, aquí estamos. Imos. 2 toques levamos só, non? Sí. Moi ben. E agora que ataque ben, isto novo. Non sei. Aquí no medio, que hipo de llanos, moi ben. Perdón. Vale, sí, este non me val. Agora sí. Vale, ti que pensas? Este Sonic Superstars elixo ou tesouro? Diego bichito, é moi raro este xogo, sí, home, claro. Non hai que correr tanto. Non estamos correndo igual de máis aí. Moi ben, agora sí, vale. Vamos a darlle. Eu creo que aquí xa se me viera un azul, non me vou. Non chego. Non pasa nada, ahora soy un. Veña. Aí estamos. Quedan 2. Por certo, quedan 2 minutos. Daste conta dese detalle da vida. Levas 4 toques. Levo 3, creo. Eu contei 4. Piñeríame no medio agora. Non te creo. Tails, aguanta. Non podo creer. E agora polo que sexa xa hai plataforma outra vez. Isto nin o plan de Zapatero, Fan aquí as carreteras. Cando hai eleccións notase que poñen o carto aquí. Onde está o azul? Por algún motivo decidiu non aparecer. Hola. Que volves co... A ver, onde está azul? Non vexo ningún. Oh, non chego. Veña, agora sí. ¿Dónde está? Ostras, vai como super esquinado. Sí, xa me fixeches antes, non quero outra vez esa cousa. A
Ah, xa non hai que ir tanto, vale. 50 segundos. Oxalá sexa xa, porque senón... Vale, agora vou ir correndo, porque eu creo que vai estar aquí. Moi ben. Boa intuición neste caso. Ben. Non morreu. Vale. Quédame un toque, que non me Queda aí un toque, non me queda aí dá un para toque. máis. Queda aí un toque. Creo que lle queda un toque. Lixo, digo bichito. Sí. Vale, no seguinte vou seguir correndo e que tenme percepción azul polo lado de aí porque sí. Sí. Vale, moi ben. Moi ben. Apareceu Sonic porque sí. Moi ben, traballo en equipo sen nada. O poder da amizade. Fin do xogo. Por favor, porque teño que marchar. Imos ben, imos ben. Como teño outra fase. Eu creo que habría un boss de Emerald, pero xa está, non? Non está explicado isto de... No. Bueno, aparte boa, que se está para atrás, chegamos a tempo por tren, porque estamos indo para atrás. Pero mira o tempo que nos queda. Pero o tempo non ten que ir para diante agora. A mí que me expliquen. Que fago? Que fago? Morrer antes. Ese é outro. O lugar era morrer cando acaba o tempo. Non sei. Espérate que vai pasar unha cousa moi graciosa. Sabes que vai pasar, verdade? 5 minutos. Última. Nesta ou non? Nesta ou non é? Bueno, agora sabemos o que hai que facer. Sí. Debía ser máis rápido. E que, por de todo que me sabe é que vai vos quedar o cliffhanger porque temos que marchar. Teño que levar este señor a estación de tren. Aquí, vale, hai que seguir un pouco máis. Vale, seguimos. Ao principio máis dado azul. Telo? Teño, veña. Agora nada, vai haber un ataque que... Vale. Mira, xa te salvo. Total. Veña, seguimos correndo. Vas ben? Sí, perdón. Agora, sí. Testi aí. Ai, perdón. Delle. Dale, perfecto. Aí volviches. Temos un anelcadón. Con iso xa nos basta. E agora que? Vai cortar chourizo. Sí. Pa que lado? Vale, podes. Podo. Xa casi está. Vale. Vas quedar en terra. Digamos que Farum, seguimos en tren. Se vai a cousa de deixar a estación de tren. En terra imos quedar sí ou sí. Vale, collín o anel. Vale, respawn. vale. Merda. Hai que pillar este. Teño. Telo. Sí. Que haberá que facer no último? John, hai que saltar. Perdón. Vale, te acho ti. Vale. Pero... Pensé que eres... Nada, aguantamos aí. Minuto, resultado. Merda, non teño anel. Vai vir por un lateral. Telo. Vale. O que non teño anel. Bueno, Entón, agora nunha destas eu vou... caso perdo. Vai facer hora de golpearnos no medio, creo. E hai que saltar por un lado. Vale, no medio. Por un lado, izquierda, vale. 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 Aguanta un nada. Non podía ir por anel. Imos os dous, veña. A correr. Perdón. Que son moi de ir para a esquerda, eu. Vale. Pois imos deixar aquí. Mira, deixoche unha cousa. Ves o sábado a xogar ao Super Mario Wonder e rematamos o que nos queda do Fortress. Igual xa tes xa pasado na tua casa, pero quedamos aquí con esta partida en congelado. Vale, xa estamos, xefe final. Eu pasei no onte, o domingo á tarde non, onte. Creo que é máis doado con Sonic de pasar que con Tails. Pero en fin, lembra, saquei aquí era a espalda del. Sí, tamén che mandou costas. Merda. Xa está Tails aquí pasado o día. Non pasou nada, todo normal. Todo é super. Pero eu non. Por que desaparezo con tanta facilidade agora? Porque non vas a estar aí todo o día ou que? Ou que era? Ese non valeu, pero... Vale. 2, son 6. E agora era o de correr para un lado, para a esquerda. Ai. Por que de repente pasan cousas gráficas? Eu iría parando xa.
Estos son anéis. Espérate. Estos son anéis. Tes telonex. Voy a preguntarnos. Sí, sí, xa pillei. Ti tes... Dalle. Que foi iso? Unha cousa que non pasaba a un xogador. Ostras. Agora desaparece o chan porque sí. Sin chan. Moi ben, moi ben. Tíos da dereita ou da esquerda. No, vale. Non? Eu esquerda sempre. Leamos todo o xogo menos esta fase indo para a dereita, tamén che digo, Así non saiu. Parte, isto polo que sexa hai que saltalo en dúas partes porque non podía ser en menos. Sí, perdón. Agora. Son tres intentos. Tes anéis? Non deixo aí doble. Teño un anel e todo o que fai falta para vosotros. Boas, 5 de Daniel. Boas, Marcos Corgo. Xa non sei dicir o nome, ben. Aquí ir para a espalda. Batería fraca. Non vos... Sí, claro. É que está de onde isto. Vale, para esquerda de correr agora, non? Por exemplo. A ver, comenzamos. 1, 2 e... Vale, non baches por mí. Agora go fast. Sí, pero agora go fast. Por que o chan fai flickering? Non o sei, pero non é flickering gráfico, é flickering existencial. Quero dicir, realmente desaparece para as físicas do xogo, polo que pasou antes, entendo que o que pasou antes. Vale, agora xa estamos en zona euro. Este vai ser máis doado, vai cargarse en riba de nós. Como se nota que tienen que repetir isto ante moito, verdade? Vale, aquí no oquiño. Se non, cando fai o destello, podes saltar no carado do medio. Vale, a esquerda, vale. Always left. Ostra, pero ese flickering... Pero por que acabas de morrer? En vez de deixarme só ante o perigo. Dale, ti podes. Agora lembra que vai a plataforma do medio levantarse. Entón, mellor spin dash. Eu farei un spin dash. Dalle. E agora esquiva. Aí xa podes parar se queres. Vale. É super cómodo ter unha cousa que me está ocultando medio personaxe todo o tempo. Perdón. Non, digo no xogo. Dis a miña morte. Sí, a morte de Tails que está aí posta. Non estou nada tranquilo con eso que aparece desaparece. Creo que este vai ser máis cómodo. Cuidado co azul. No, agora hai que correr máis. Ah, merda. Salta. Vale, collo, Por lo menos non é insta-death. Vale, sigue correndo. Aí o tes. Aí. Pa dereita, diría agora. Vale. E entón agora pasamos a outra fase. Spin dash. Outro lado. Sí. Sí. Explótense a cabeza por isto. Pois aos que tiveron que facer o tester non lle explotou a cabeza por non chegar nada aquí. Os que tiveron que comprar co xogo estaba todo... Agora vas para a dereita, polo que sexa. Polo que sexa. Por whatever reason. Temos poderes de esmeraldas, non? Que diría que son inservibles nesta primeira fase do xogo. Do xefe. Que non valen nesta primeira fase. Creo que só se pode golpear co... Porque se facemos o de 2000 na segunda fase se cadra así, non? Ti di se cadra, eu diría que segurísimo. Vale. Para 2 toques dá, incluso. Ben. Por certo, o do tempo límite creo que é máis ben unha cousa porque sí. Non era para a esquerda, John. Eu que sei, xa. O tempo límite porque sí, cando chega a cero, que pasa? Morres? Creo que non, Antonio Durán. Morres. Sí. Xa se entendeu. Vou. Se non vou. Pero non vais. Vale, agora. Polo que... Estupendo. Eu esperaría. Tes. Vale, perdón. Vale. Sí, perdón. Ahora está o xogo, ahora quere seguirme a min, polo que sexa. Non sabemos o criterio. O criterio é... O criterio é ningún, sí.
Vale, pues ahora Néstor está supeditado a mí, porque es eso. Claro, que a perspectiva a mí... A mí no me vale... Perdona, sí. Sí. No, ahora son eu. ¿Cuántos golpes le vamos? 4. ¿Qué cantos son? 6. No, le vamos 3. Tiendas derecha, ahora derecha, creo que es eso. Son 6. Sí. Hay 6. Sí, te podría hacer unha conta atrás. Vale, podemos parar xa. Mais ou menos cando estás xa na espalda del. Moi ben. Vou. Teño. Pa esquerda, veña. Vou seguir, Vou seguir. Vale. Vete, pilla. Ah, desapareceu. Aquí. Vale. Estás só ante perigos Todo enemies. eso. Vale. Non pasa nada. Y ya go we trust. Sí, pero con Tails son 6 xogar. Van 5, ¿no? ¿Por qué? Ah, vale. Vale, ven, veña. Ben, primeira parte do boss feita. Sí, ahora hay que facer a segunda. Segunda. Second life. Segunda. Con Tails hai unha cousa que debería ser máis doada. Pois... Eu diría, o primeiro toque dalo nos e despois lanzar as esmeraldas estas de demais. Vale, eu diría que non temos X. Agora danos en X. Non. Agora corre. Cuidado que vai haber chanzos. Grazas. Vale, pois nada, imos ver se me sae no hit. Porque isto sí que é unha cousa que non me... Un toque. Ah, que temos menos esmeraldas aquí porque somos pobres, vale. ¿Qué? Sí. Tiña que ter usado agora. A ver, veña, Tails. Vamos, Tailses. Vamos por detrás, Tailses por detrás. Ahí estamos, muy bien. 3. Son 6 otra vez, Vale, sí. Sí, Tails. Sí, esto no está. Sí, pero con Sonic, con Son funciona ben. Quero decir, é esquivable. Claro, son... Tails non podo facer spin dash aquí. Es eso. Spin dash podría. 4. Quedan 2. Me cae do medio. Si ese vai... Espérate, e agora por que non baixes? Ah, porque vamos a facer esta cousa. Este é o que non teño ben pillado. No. Acabou o tempo por algún motivo, pero... No. Ah. É que o problema, a ver, por intentar, se meter moedas, sí. Sabemos unhas moedas metidas aquí. Por explicarle a xente, con Tails, se intento elevarme, perde velocidade, co cal vou para o boss. E se deixo de primeiro tal, o de voar, gaño velocidade, pero vou po chan. Entón aquí... Agora vou tentar non morrer. Como estrategia, como idea para pasalo, pareceme un enfoque axeitado. E serve como idea tanto para videoxogos como para a vida. Tentar non morrer. Sí, eso xa comentamos no podcast outro día, non sei a conto de que, pero saiu. Que lado? Esquerda ou dereita? Esquerda. Vale, moi ben. Dame, ese. Alguna... Pilla. Pillo. Agarro por ti. Agora está seguindo ante ti. Nada. Con dúas apañamos. Dalla ese. Vale, creo que vale. Ah, ben. Moi ben. Vale. Un anel. Bueno, a ver, se me dan a mí. Aquí. Hai que ir os dous ao mesmo, Sí. Vale, non dispersarse, porque... Eu que son moi disperso. No, pero no, olvídate dese a primeira. Agora sí. Vale. 2. Vale, agora quietos. Pa dereita. 1, 2, 3. Contei mal. Espera, no morriches, espérate. Vale. Agarda que acabe isto. Sí. Vale, volve se queres xa. Vale. Imos xogar esa, vale. Sí. Se non... Esquerda. Vale. Alguna... Pilla, tes algo. Pequeño. Pilla. Telo, vale. Teño unhas ganas de non sei que me desvelo.
Vale, aquí non. Vai ser por 2. É que se cambiamos a perspectiva, telo. Vale, esquerda. Deixame unha. Teño. Vale. Aí estamos. 5, pode ser? 4. Vale, espindas para a esquerda. Vai, plataforma vais levantar. 1, 2, 3. Podemos parar xa. Perdón, telo. Ah, cuna, non. Vale, quédate atrás se queres. Facemos esto. Vale. Aguantamos como queiras. Agora é o de... Espérate, xuntos, aquí. 1, 2, 3. Dou unhas ordes que de cara tamén. Veña, corre. Vale. Estou guardando un poquinho por ti, vale? Veña, pillamos agora azul. No, seguinte. Non forces. Non pasa nada. Sonic Forces non. Non, forceps. Sonic Forces. Eu vou dicir, eu nacín con Forces, pero é mentira, nacín con Ventosa. Tiña a cabeza como un caracol. Ventosa era o entrenador adestrador do Depor. Ventosa ou Baitosa, depende da dirección. Estos chistes tamén van a meter moeda, Marcos Corgo. Mira, pa aquí. No, pois estáseme resistindo e agora... Ben. So far, so good. Que diría un profesor meu. Que diz os subus? So far, so good, que diría un profesor meu. Volve Sonic. Volve Sonic con 0 anéis. Puxen aí no Twitter. Estamos xa no Twitch. Rematamos o Sonic Superstar. Un boss nada máis. 20 minutos casi levaremos de boss. Imagina se chegan a ser malos. Vale, 15. Efectivamente, mira, dámoslle xa, total, ainda hai outra animación que temos que papar. Sí. Vale, que che a dicir? Os poderes das esmeraldas van por separado o teu e meu? Non o sei. Sei o que me queres decir, pero non o sei. Sí. Digo por usalo eu antes de morrer. Vale, pero ti isto usa o drop. Pero a poder ser cando non teña... No, espérate que xa morrou directamente. Ah, guai. Ven, vai por el. Xa non. Xa. Entre que vai por el e ti vas por el e logo pasa, a vida morre. Teño tanto... Perdón. Xa desaparecí. É que mal calibrado. Pídete, total. Non me deixou. Sobra, da igual. Estamos en modo da igual. Vamos solo. Tú pasache isto? Que Tú só. Cales son as outras opcións? Quero dicir, como pode ser máis difícil pasarlo en modo dos xogadores? Ah, sí, claro. Cunha cámara que sega quen lle dá gana. Mira, por exemplo, bueno, isto non tiene nada que ver con dos xogadores, dalle aí, paseno con Sonic. Sí. Non. A primeira corremos para a espalda. Veña. Digo porque senón facemos erros un po outro e... Polas costas, agora que hai que facer? Dereita, por exemplo, veña. Non vai levantar. Deixa, corre. Vale, ti estás a salvo, eu estou no límite do ben, no límite do ben, no límite do mal, no límite do mal. E agora canto por aquí. Seguimos. Vale, e agora... A ver se pillamos. Eu agardaría agora isto que vai vir cómoda. Aí está. Nas 4 primeiras... Antes dos 4 primeiros toques é cómodo de pillar. Dereita. Salta. Vale, pasa nada. Arrapaña, vale. Sígote ao ritmo que podo. Que non podía máis. Pillaches, temos un, vale, veña. E agora este. Cagona. Pillo. Cagona. Pillo. Vale, non pasou nada. E agora que viña? O de que se levanta, esquerda. En 1, 2 e 3.
Vale, paramos. Sé que o Chan decide non desaparecer. Sí, por favor. Izquierda, vamos. Pues esquerdinha. Olvídate este de primeiro. Vamos a esquivar. Vale, agora. Ah, perdón. Merda. Píllate. Vou pillar. Padre, era mellor que te saíras a pantalla. A mí non me deu. Vale, por algún espera, motivo. agarda un segundo. Vale, pois Perdón. izquierda. Sigue correndo. Pega. Este conta, vale. Entro. E agora no medio, creo que o mesmo. Espindas pa Dereita. izquierda. Dereita, vale, dereita. 1, 2, 3. Vale. Podes parar xa, Oye. Vale, teu. Telo, izquierda. Imos. Veña, está. Hai que irse a os dous con anéis. Despois quero polo precipicio primeiro, pero témolo. Témolo, vamos. Batería fraca, vou a engordar. Vale, hai que dicir que no YouTube seguramente entre o directo do outro día con este xogo o que temos de hoxe faremos unha especie de modo furia, pois con 20 minutos cos peores maiores sufrimentos, como este boss, bugs varios ao longo do xogo. Creo que o modo furia sufrimento xa é o directo inteiro de todas as horas que estivemos. Hubo un momento agradable cando falamos de outras cosas, do Sonic Gordo. Sí. Vale, corremos xa, que sí que todo aquí. A esto nos referíamos con modo furia. Pero, o sea, What the fuck. pero eso parece el Rubius, what the fuck. Falas cousas tal. Son morenos. Bichedes a xente indignada querendo de devolver do de lenguaxe inclusivo no Spider-Man. Sí, vino. Sí. Xente indignadísima porque di le científique. Científico, pero logo what the fuck. Claro. De aí me veo o pensamento. Estamos indo para... Pa dereita, sí. Imos cambiar de estrategia. Merda. Nada. Por que os anéis directamente estos iban directamente para o... Porque desapareceu o Chan. Claro. Temos cero anéis. Sí. Xa está. Ti da igual por unha perspectiva. Que fago? Mátome. Venga, va. Total, para o que levamos avanzado. Bo día, Poké Galaico. Bo día será para ti. Poké Galaico, para ti. Que pasa? Cal é o teu problema? Por que me ves aquí un sábado por la mañana querendo sufrir e decir bo día? Ai. Venga, telo. Sí. Veño. Mira, vou pasar por checkpoint outra vez. Que non me quedou claro. Agora xa me sinto realizado. Mira, vou facer isto. E agora xa o teño outra vez. Bom momento para comprobar. Espérate. Sí. Eu entendo que temos un cada un, non? Non, porque xa o teu non teño. Pero tú porque usaches agora ainda hai pouco. Non vou ter o teu. Ou porque o estás usando ou vale. porque imos a ver agora. No, compartido. Ala, xa está. Pois nada. Pero podemos usar un cada un, non? Sí, simultaneamente, polo visto. Pero non lle vexo Sí, os outros non son. o sentido en facelo simultaneamente. Sí, pero digo. Eu co de bola de lume non estou pa decirme que me atrevo a facelo no ramo este. Eu diría que agora non lle vamos dar se o empregamos. Agora, que se o queres empregar por probar. No. Este témola, esta fase témola así. Venga, izquierda. Izquierda, vale. Está saltando polo... Telo. No. Vale. É que, por que o Chan desaparece? É que me peta a cabeza. Agora que hai que facer? Sube. Pero por que baixas? Aparte de subir a... Vale. Aí está. Sí, déxate ir. Déxate ir. Déxate ir. Vale. Si queres volver, esquerda. Espera. Non queres volver. Bueno. No. Que tramas?
Na. Pensei que ia facer agora, xa está. O do escudo este chungo. Espérate. Este ven para nos. Este colega. O do escudo, hai non facer agora, sí. Claro, pensei que ia facer 1, antes. 2. Se salta no 2, non, no 3. Telo. A ver, sabes que eu son de Sonic 2. Eu vou saltar no 2 sempre. Pero Spin Dash fala no 3, porque sexa. Perdón, por non tiñas... Ah, por que desaparecen os Non vayas. Perdona, Eggman, que tú... Podo estar máis no límite. Que, sigo. Sí, dalle. A ver que sai. Con anel, imos sobraos. De que iba isto? Que non sei xogalo con Tails esto. Podemos tirar casi enriba da cabeza. Obri... Ben, Non é nada como pedir as cousas así con ton. entón. Ahora toca Spin Dash, creo que sí. Para vos este maravilloso son. Si nada molesto o teu... Hay que vou dar a volta. Moi ben, aí, con efecto. Como diría Cantona, au revoir. Esta parte facilita un poquinho Tails. E agora dámoslle lume ferro a fondo. Tal. ¡Vamos! ¡Vamos! Pa dereita de todo, Ben. Ai, Agora, dereita de todo. non dormir nos loureiros e ir correndo pa Dereita de todo. Non ¿Qué? podíamos. Estaba llegando Non nos deixaban mover. Non. Pero. A ver, se estou entendendo ben o que pasa, vamos a poñer o plano de reflexar. Vamos a ver. Imos ver. O que hai que facer é cando matemos estar deste lado, porque se matamos deste lado, polo que sexa, non se pode. De que lado temos que estar? Cólleme aí o Sonic. Vou copiar o Tails. Vamos a ver. Vamos a facer o croquis aí. Si, un Sonic desmembrado, O pero tal. croquis. O sea, temos aquí eu son Tails. Eu son Sonic. Ti son Sonic. Sí. Robonic está por aquí. Entón, se o matamos desde este lado, non sei. Na escena ti quedas aquí. Entón logo, como Robonic aparece por aquí, xa morres, pero entón hai que matarlo desde aquí. Entón, mátalo, pum. Quedas aquí. Claro, entón temos que estar no que ven sendo A dereita. Ainda que nós como estamos facendo isto en plano, quedanos ao revés, pero Claro, pa sí. dereita. Vale. Eu creo que xa está. Veña, vamos, sigamos xa temos o plan. Non tiños un vaso de agua por aí. Hostia, sí, non pasou nada. Menos mal, sí, veña, senón o plan fai aguas. Pillanéis. Sí. The Lord of the Rings. Recuncho Gamer, lugar donde facemos os croquis. Lembras que había un epidemiólogo que saía en la sexta noche facendo cosas con Star Wars? Sí. Un saúdo. Un saúdo por epidemiólogo. É que non ten sentido. Temos un DM no Twitter de Recuncho Gamer, agora o revisaremos. Eu desaparecín de plano. Sí, no, because of espérate reasons. que sepas se vou ter algún anel na vida. Non vou ter ningún anel na vida. Vale, este ataque non me lo pa nada. Pero aí está. Queres volver? Volvete xa, se queres. Agora. Agora, non espero. É que a mí, que son Agora. desaparece de Sí, existencia. espérate, non me... espérate. Vaite, non lle he dicho. Vale, espérate. Este ven pa nos. Pa ti. Así. Oh, espera que teño aquí un problema, que teño un anel aquí. Corre. Vale, vas ti con o Zetamarche. Despois desa... Para, si queres xa. Sí. Agora vais a virar, non? Sí, Virouse como virólogo. Por que desaparecín de existencia? non estás morto, pero ahora... Pero non teño neis. Pero... Sí, ahora eu teño máis que antes, grazas. ¿Así? Aparentemente non. Aquí, vale. Estou niso, Así que teño que esperar un poquinho. ¿Vale?
Moi ben, na primeira. Entrou. É moi arriscado, sei como se pode facer iso que acabamos de facer, pero é moi arriscado. Vale, ahora Quere hai que dicir que facer. empezas ti no borde. Ahora ven spin dash, creo. Non ven spin dash porque... Que sorte acaba de ser iso. No, esto é o poder da amizade. Veña, Poder vamos da alá. amizade. Vamos alá. A ver, agora ven pa nós. Sí, a ver se ven. Sí. O sea, agora mesmo con que veña, sabe o sorte pa nós. Aquí no medio. Cando te destelle, ahora. No. Chegas, acompáñate. Perdón, é que tiña que parar, son papado. Telo. Mais importante é o Neren. Se chegamos a isto, chegamos. Esquivaches, vale. Xa non se nin calvamos, creo que ahora dúas má. Creo que levamos 4. Sí, xo vin. Para a esquerda, para... Non te movas. Ves hecho a ti. Ves hecho isto a ti. Por guapo. Espérate. Hostia. Que viña con efecto esa. Dalle, se queres. Izquierda. Perdón. Saímos un spin dash ben a tope de... Pillas a él. Vale. Quédanos un toque, creo. Sí, queda un toque. Aquí. Ven. Sí, porque he pasado de ti completamente. Izquierda, Sí. veña. Perdón, déxame que pillan él. Colle. Vale, veña. Vale, un chega, para que non máis. Tengo tu amor. Dereita. Merda. É que isto, o sea, ti estás... Ah, vale. No, pero colócanos aí sempre. Espérate. E se non saltamos a... Pero eu pasei no saltado a cinemática porque tiña que estar ata... Como sexa un bug do modo 2 xogadores. Viches algún gameplay do modo xogadores pasando? A ver, que temos que facer? Darlle a dereita, non darlle? Dereita. Eu estou lle dando. Pero non. Voulle dar moitas veces. A ver se que... Non é posible. No? Non é posible. E as outras veces porque... Porque estaba unha persoa soa, non? No, pero... Sí. Sí, non te aguantes o H a segunda. Ao comezo. Sí. O sea, se o pasamos de 2... Non entendo nada. O sea, as outras veces cheguei eu só e logo sumaches este team. Non pero iniciamos os dous igual, porque reaparezo antes. Sí, pero igual ao reaparecer ponche no outro lado e ponnos no outro lado. Non entendo nada. Vale, vamos a tentar... Chao. Que vamos tentar? Vamos a tentar... O último, estar moi a dereita. Bueno, límite 12. As 12 que xoga Super Mario Wonder, porque Sí. creo que a xente sendo sábado pola mañá quera disfrutar de algo. Non do sufrimento. Pero eu estaba da dereita nesta. Estamos indo para a dereita. Sí. Bueno, Non sei por que de un tempo esta parte. hola. Faime caso a min. Na primeira partida facía caso a ti. Vale, izquierda. Perdón. Vamos. Todo. Non entendín estratégicamente ese salto, pero vale. Perdón. Todo ben? Que é super complicado. Aparte sin testar mal, porque, claro, agora teño a responsabilidade da cámara tamén. Cámara de Comercio da Coruña. Estás. En 3, 2, 1, paramos. Está guai que non sabes que ordere. Imagino que imaginabas, pero non sabías exactamente o que traigo. É que... O chan desaparece de existencia, ponme moi nervioso. É pa que queres o chan? O chan está solo valorado. A lei do solo, di o que di. 1, 2. A lei do Han Solo. Di que Han disparou primeiro. Vaya, pilla. Non pillaches. Cuidado. Vale, xa... Cátame meu cuidado, morreu. Igual é bo, John, que pase isto. Sí. Igual isto realmente non o estamos valorando como ten que ser. Que? A dúas mans.
A dúas mans, veña. Fan, fan. No, fan é o Hunter. Eu vou parar aquí xa, porque sexa. Teño chapao e contra chapao, veña. Que dixeches? É Ria Zurekin. O povo está contigo. No, é Tails the Hedgehog. Verdad, Tails é o único que non é ningún animal, non? É máis Tails Prower e xa está. Mais Tails Prower. Non quero, veña. Só un, para que quero máis? Ah, para compartirlo contigo, perdón. Aí estou. Dereita. Eu estaba vindo para a dereita. Vou saltar, é que me da igual. Pero estamos nese punto estamos agora. Pero por que está movida a cámara? No, está mal, é que iso tiña que estar centrado de outra maneira. Saltei. Sí, eu spamei botóns. Pero que tiñan aí son eu. Sí, eu vou morrer moi rápido, pero aquí estamos. Esclarecracer crequete. Quere decir en Suomi, nada, porque acabo de inventar. Eu que non falo suami. Falo mío miso. Vale, dalle aí. Que? Vale, ¿cuánto chega a pasar? A flotar. Técnicamente pode darse un toque. Eu de ti, primeiro, esta xogaría a esquivalo. Vale, en os láseres que veñan a continuación, cando sobe o son, preme e salta a máxima altura que che deis. Pero o da túa altura, claro. Agora ven. Se non houvese un frame rate, vai tocar. E agora, en principio, repite, vai facer o do comezo. Buscar gaña a velocidade a que poidas. Un spin... drop dash, camigo... sabes. Vale. Activa a esmeralda se queres. Y o X. Sí, pero estoy esperando agora. Vale, a ver se... Dade Sonics. Vale. Dous. É moi bo momento que usaches, Dous toques, quedanlle dous, non? Sí, quedanlle dous. Vale, que vai facer agora? Evitaches o que me matou a min con Tails. Non sei que vai facer agora. Vai facer o de... Tens que cañar moita velocidade e incluso saltar. Vai, son como 4 pasadas, cada unha máis velocidade. Vale. Intenta darlle agora. No, debo, como queres. No, xo salvaches. Se tes pillado cando darlle e agora, creo que isto mesmo que o comezo. Telo. Queda un toque. Se queres vai facer o de... Vas facer co da bola? Fai o da bola. Non, agora xa non. Poderías intentar chegar a darlle. Eu non o faría xusto agora. Non, eu agora estou demasiado ocupado en non morrer porque estou vendo a miña morte. Podes ir para a dereita se queres, Menos mal que se aprecian os raios. Sei que che iban a quitar a gravidade e demais. Que vai facer agora o máximo este? Vai facer ese. Vale. Prefiro isto que dos rayos. Non sei que está pasando. Queres intentar rodarse? Non. Vale. Que se fai outro movimento. Sí, vale. Que teño seguro. Pois é isto que te seguro. Telo. Sonic morría. Sonic morría. Moi ben, Mallao. E a primeira, porque non me enfrentará ainda a este boss? Sí, en condicións normales, non? Tens razón, con Sonic é máis fácil. Tes outro dash aí de axudeche. E co contés na parte da mecánica. Super necesaria esta secuencia, este plano que acabamos de ver. Sí. Animación de final. Aí estamos por el... Pero eu isto non o vin. Creo que deixei de mirar. Eu deixei de mirar 2 minutos. Porque vou con Tails, aparece isto con Tails, creo. Con Sonic aparece que che saiu antes.
Pois aí os hotéis. Ah, non. Aí van todos. 4 vellos mariñeiros. Si, 4, 5. Pois está tamén Trip. Non estaba Trip aí, Estaba Trip. Estaba Trip. Estaba. Estaba un pasalo dos rodos, non estaba. Tamén. Pois aquí imos. Sonic Superstars Development Team. Espera, somos nos? Ai, sí. Somos nós, sí. É interesante o primeiro minuto. Os 11 seguintes xa se fai un pouco pesado. Ben. Que che pareceu o xogo, Iago? Facemos un momento análise. Un momento análise. Ben. Queres coitar a música, infame? Sí. Fan unha mistura Espera, Ti López, queremoste, we love you. Pero fíxate todos que hai compoñendo aí, ademais de Ti López. Xa, eu a quen quero é Ti López. Ti López é Ti o... López tampouco che digo que as que máis me gustaron non foron del. Todas. A de Bridge Island Ben, que está composta con Jun Snowe. É que eu Pero creo que a de Pinball Wizard que está ben, non é del. o problema penso que está na escolla instrumental. Eu prefiro 16 bit como Tamén. Sonic Mania. Dame un poquinho. No, pero Sonic Mania non é 16 bits, é 32. Bueno, 32. É imitando a Sonic CD realmente, que realmente é son CD ou aí xa non hai bits que che criou. Hai sintetizadores dos 90. E o problema deste é que a caixa de ritmos é mallada de Mega Drive e din, é Mega Drive, xa é bonito. Pero, en fin. Comezamos a queres cun titular. Titular: non xoguedes o modo multixogador. Non, Xa está. digamos, eu a puntuación, se o modo multixogador e podo poñer un 3,5 ou 4, a un xogador eu o 6 doullo. O sea, modo un xogador chegaría no meu top 30 de Sonics? Sí. Modo multixogador, creo que non. A ver, no modo un xogador é mellor que o Sonic 4 episodio 2. Que lembremos que o Sonic 4 episodio 2 non é tan malo como un. Entón estaría por aí por riba. Pero para min estaría por baixo do Sonic Advance, por baixo do Sonic Rush e por baixo mesmo do Sonic Generations da 3DS. Por xogos 2D. Estaría por baixo de todos eses. Meu titular é Sonic 4 episodio 3. Sí. Ou, se se chamase Sonic 4 episodio 3, non sería tan grave. O que pasa é que sacalo igual 10 anos máis tarde quedaba raro, pero... Xa. A ver, o estilo gráfico non me acaba de convencer. O 3D este parece un 3D un pouco C8. Ben é certo que versión Switch eu creo que igual non nos fai o mellor favor de todos. Xa. Porque a iluminación é bastante máis plana. Que para algunhas cousas está ben, pero creo que non... Físicas ben conseguidas, o deseño dos niveis pareceme demasiado Sonic CD. Que no fixo? Na Otoshima. A personaxe nova de Trip está ben metida, iso sí, aí voulle dar un punto positivo. O multixogador está moi mal feito. O modo multixogador notase que lle falta depurar, o sea, está mal pensado o de que a mínima xa saias do xogo e tiñas que voltar a entrar, os bugs todos que ten o modo multixogador, iso non ten perdón. Si, non é só os bugs, senón xa o concepto en sí de como está implementado. Xa, mas por riba, os bugs que ten... No, sobre todo que se van acentuando, bichedelo no directo do outro día, van crecendo a medida que avanza o xogo. A primeira grande que lembro, bueno, máis a que se colgou nun momento ao comezo, que igual foi unha cousa super puntual, porque logo non pasou nada máis, pero pasounos na quinta fase, na que era especie de Hygrosity ao aire libre, que aí apareceu auga onde non había auga, e afogábamos de diversas formas, e a partir de aí sí que aparece unha serie de bugs que E despois, non me gusta este xogo ten moito... Notase que está feito para gañar diñeiro. O tema das skins, non. Todos os xogos están feitos para gañar diñeiro, pero o tema das skins, que podes ir comprando, conseguindo skins de Lego, tal, iso é un gañacartos de Sega que vai meter despois skins, porque estou vendo do Angry Birds, agora que Angry Birds pertence a Sega, vai meter skins de Hello Kitty, vai facer como nos xogos de móvil, vai implementar un sistema así e vender skins por, tamén, como fixo no Samba de Amigo, por 1-2 euros cada skin, e vai meter packs de skins, todo para conseguir diñeiro fácil de crianzas que din, ai, quero xogar como tal, como cual. E iso non me gusta, ese modo... Que podes falar do modo online, o modo dos robociños? Está ben. Está ben. Se parece damos unha partida rápida para que nos mantengan os peitos, un ano destes, damos unha partida rápida entre nós,
non sei se nos dixe online estando dous. Creo que non, creo que local ou demais. Probamos un digamos que progresamos rápido. Creo que son 4 tipos de xogo. Un que digamos que é unha especie de batalla, que na que botas bolas eléctricas e tens que darle ao resto e que non che den a ti. Sumas puntos. Tes un de supervivencia no que estás nun escenario que van ir desaparecendo as plataformas por diversos motivos, o que máis tempo aguante, pois mellor posición queda. Tes outra que era de apañar estrelas, que ese non está mal. No escenario que tes, pois tes que ir pillando estrelas que van respawneando, reaparecendo. Mira, Lore, Tim, un saúdo para Lore. Acaba de haber un bug nos créditos. Nos créditos, sí. Non sei se te decataste. No, estaba correndo máis que a ti, realmente. E logo está o modo carreira, que é chegar do punto A ao punto B. Que seguramente ese xa que ten máis sentido. Está ben, non me molesta. Que pasa? Que sí que está condicionado ese modo o resto da ambientación do xogo, realmente. Porque vemos que nese modo ti te deseñas un robotiño un pouco parecido ao Sonic Forces, tes para cambiarle a cara, o corpo, extremidades, cores, a maneira de conseguir novos produtos desos é con case todo o resto de mecánicas do xogo, que son as fases especiais menos a na que pillas esmeralda, pero unha vez que pillas esmeralda tamén aí. Todos os coleccionables que hai no longo do xogo é só para mercar esas pezas, non teñen ningún outro propósito, quitando as esmeraldas que ten un pouco de propósito os poderes narrativos, pero está todo enfocado cara aí e igual non é tan interesante ou non paga tanto a pena pois poñerse. Hai un momento que eu realmente xogando un xogo digo, vou pillar medallas agora, pero realmente non, porque tampouco disfrutas tanto as fases de bonus, quitando as fases de froita que están máis. E se te pos a xogar fases de bonus, rompen totalmente o fluir do xogo. Sí, son máis molestia dentro do xogo que outra cousa. Sí, de feito, he de decir que me gustan un pouco as que están inspiradas no Sonic 1. Digamos, ese mundo... A min gustanme, pero non me gusta xogalas no medio das fases tan frecuentemente, porque claro. Esas son as que saen cando tes máis de 50 anéis e pasas por un punto de control. Entón, claro, se ese estivese como no Sonic 1, que ao acabar unha fase con 50 anéis podes xogar e que che desen, pois, en vez de 3 medallas, pois 20. Mira, é que porque a inflación neste xogo, mima, é todo carísimo. Non me molestaría desbloquear as esmeraldas así. Ao final de cada fase, tamén prefería iso que os anéis gigantes que están en sitios pouco imaginativos, realmente sí que algún vale, porque conseguín chegar a este sitio facendo tal manobra e demais e puiden acabalo, pero ten un problema, que é o problema que lle vexo o de intentar implementar esta cousa dos Sonic Colors, dos Wisps nas esmeraldas, que narrativamente ten sentido. Eu podo lle comprar o sentido que ten. Marta Lois, un saúdo para Marta Lois González. Marta Lois González, efectivamente, a portavoz de Sumar no Congreso. Mireino son os mesmos apelidos, os dous apelidos, Marta Lois González. Pero non é a mesma persoa. Non, esta é unha persoa que leva traballando en Sega de los Sonic Heroes e demais, que onte ás 2 da noite Pin Street. Isto explica todo. Yolanda Díaz volveu non facer. Un saúdo a Bruno Díaz, Bárbara Coello e Amanda do Prado por traducir en este xogo o galego tropical, vale. Portugués do Brasil. E tamén a Krzysztof Petrovic, porque me facilita tamén a vida. Iso é soa polaco. Soa que inventei no clásico. Ben, Francisca Sánchez tamén. Francisca Sánchez nunca os saudamos. No, estou enfadado con ela. Quería rapidamente o que está para non perder o fío. O das esmeraldas con poderes, narrativamente, funcionalmente ten sentido, pero rompe o xogo a nivel de que eu cheguei a anéis destos de atopar outras esmeraldas porque tiña poderes no que xa non me teño molestar en aprender a xogar o xogo, de tentar descubrir a maneira de como cos movimentos de Sonic chegar aí, senón que dou a bola de lume, aquí está desvendo e agora fago. Non, ¡Apum! Veña, vou pa aí. Veña, pa onde quero? Pa aí, xa está. Rompe calquer tipo de mérito e esforzo que podías ter en algún dos... Bueno, só unha cosa interesante na persona, que é de explorar e chegar a tal punto para poder conseguir máis esmeraldas. Non, aquí, como xa teño 2 esmeraldas, ala, xa está. Pa mí eso... Toda a gracia que podía ter de explorar os escenarios pérdese porque o que me dan son ou moedas que non me interesan, medallas. ou logo medallas, sí, ou
rompes má graza facendo doado conseguir. Comentache que o teu robociño personalizado é despois o mesmo que aparece no xogo como vos. Si, aparece dentro do xogo, porque o xogo faremos un pouco da historia. Faltanos unha cousa por comentar, que agora vemos aquí anunciada. Tiñamos nos inimigos a Robotnik, a Fang e a este especie de robociño pecho con cabeza de chatarra, que é a Trip, que xa vimos no xogo, spoiler, estábamos na fase de número 7 e 8, que realmente é unha especie de personaxe como draconiano, porque se converte en dragón, non sei se é draconiano, non é a palabra, pero en fin. E claro, pues sí que hai pequenos momentos nos que hai unha especie de mini historia que se conta, pero non está moi clara, porque por moitas voltas que des pasamos de estar na cidade esta dourada a meternos no Cyber Stage. Digo chamanllo Cyber Stage porque parece un pouco espacio cibernético do Sonic Frontier, pero sen ningún tipo de explicación ou nexo de por que estamos aí, e aí é onde nos enfrontamos ao robot xigante. Este robot xigante que antes non nos imos contar no directo, pero logo sabendo si que vin, sí que ves que rouban ese prototipo, pero non se mueve nin pa qué. Pero un detalliño que polo menos aquilo que personalizas no xogo pois ten repercusións no propia historia do xogo. Vou quitar aquí, que están aquí cos foguetes a xente volendo pistola. Moi mal, non botedes foguetes, porque tanto os animais como as persoas que teñen algún tipo de neurodiverxencia afectalles. Entón, foguetes non. De acordo? Sega, foguetes non. Por último, aquí historia está. Da Trip. Aquí, basicamente, o que veríamos é que temos historia de Trip. En que consiste a historia da Trip? Pois podemos manexar a Trip e sería un pouco a versión coller a Knuckles no Sonic & Knuckles, que é un pouco a versión máis difícil, e enfrontámonos en vez de pasa, neste caso, antes do... Entendo que vai pasar antes do Sonic... digo iso porque en canto abras a historia xa ves que hai. De feito, se queres, dámosle xa, vémoslo rápido. E basicamente desbloqueamos a Trip no resto de modos. Historia da Trip, que desde aí ti tampouco te moito. Aí temos, era tal que cos seus amiguiños, incluído o porco feliz, xigante, e nada, vemos que chega aí. Xa está, aí está a historia, acabou. E temos un... E non ten animación, chequera, desta chula? Non. Pues xa podían. A mí gusta máis esta que construí. A min trae maior sentimento, maior isto. Entón temos aquí a Trip, que vale. En apariencia parece un pouco tamén Vector de Crocodile. Sí. Entón aí, se mantemos o botón unha vez que estamos no aire, pois podemos facer este movimento de pegarnos na parede, un pouco parecido a un dos Wisps que había no Sonic. O Wisp, rosa, violeta, non sei ben as cosas. Vale. Aquí ten este modo interesante agora, nesta versión que non temos todas as esmeraldas, que aquí, pois aínda temos que esforzarnos un pouco. Que pasa? Se tedes todas as esmeraldas, aquí xa tamén temos todas as esmeraldas, podemos romper un pouco o xogo cando chegamos a 50 anos. Porque lembramos que a superpoder de Wisp, de Trip, pois convertirse en dragoa. O sea, a súa forma super é unha dragoa. Dragona. Dragoa. Sí, dragoa, creo que sí. Dragón femia, non sei. Pero de dragón dragoa. Vale. Nada, digamos que as fases son máis ou menos o mesmo deseño, que non, como non teño tan memorizado, como xamos pouco non teño tan memorizado. Pero aparecen novos inimigos, hai máis espiños por aí, e hai algún segmento, por exemplo, agora aquí podes empregar agora o poder. Pero os egg robots estes. Sí, agora podes empregar o poder do ollo, dale o botón o shift. E agora aquí aparecen chanéis novos e cousas máis. Digamos que hai máis cousas destas nas fases. Non me disgusta, quero dicir que parece moi interesante a mecánica esta, e hai fases que están aproveitando ben estas mecánicas. Pero ben, o sea, dame por lo menos dísme. É un pouco que eu pediría con cada personaxe, que os niveis estivesen pensados para que momentos puntuais tramos nos que só podes pasar cunha personaxe. Como pasaba no Tres Knuckles, no Mania, creo que tamén tamén hai cousas desas. Sí, no Mania hai unha fase diferente para Knuckles. Sí, a todo deserto. Sí. Aquí está un pouco distinto tamén, un pouco máis complicado. En fin, é unha especie de modo difícil.
Sí, porque aquí antes non había inimigos, agora hai inimigos. Sí. Tamén, supónse que ti vas como máis esmeraldas e máis. Supóse que morre. Sempre pasa iso. Non quero xogar máis. Non quero xogar máis este xogo. Normal, imos ir ao Super Mario Wonder en nada, poñemos aí no Twitch. Pero quédome con que non é mal xogo de un xogador, non é mal xogo, o que pasa que está moi inspirado e está moi pouco cohesionado as fases. Xogando de un, sí que lle vi cousas vos, por exemplo, no último tramo do xogo, nos 3 últimos bosses non está mal. Unha vez que pillas as rutinas dos xefes, non está mal. Xogando con Sonic, en teoría debería ser un dos modos máis difíciles, con Knuckles quizá porque é un pouco máis lento. Ben, que pasa con Trip tamén? Os bosses van acelerados, o cal menos espera, cale a parte mala, e quedar co doble de toques. Entón, xa falamos que o tema de que teñan unha xanela tan pequeniña para darlle un golpe aos bosses é algo que a min non me gusta. Nun universo paralelo, nunha liña temporal alternativa, Christian Whitehead e o seu equipo que fixeron Sonic Mania fixeron o Sonic Mania 2, que é un xogazo boísimo e tal. A nos tocou nos vivir na Darkest Timeline, no universo malo, en que Sega preferiu facer un xogo por si mesmo bastante mediocre. Si, eu apartar os positivos que me quedo co xogo, o que decimos, se o Sonic 4 tivese estas físicas, non había ningún tipo de problema. Estamos ben. Creo que a nivel mecánico xogable está ben, está guai. Non chega ao nivel do Mania nin os clásicos, pero ao 90%. Neso creo que vou ser xeneroso. Que pasa? Que no momento de poñelo en práctica no multixogador é moi complicado. O sea, nun multixogador cooperativo, comentábamos o outro día do remato directo, creo que tiña máis sentido igual incluso pantalla partida. Eu creo que pantalla partida e incluso no deseo de niveis, pois dicir, pois precisas de tal xogador para abrir este punto para, sí. O sea, non sei, poñan un tipo de mecánica máis a pantalla partida que estar os dous conectados todo o tempo na pantalla. Eu creo que sería mellor. Sí. Se quer damos un batalla rápido. Veña, un e batalla logo rápido. Super Mario Wonder. Hoxe imos ter directo hasta as 2 do mediodía. Más que de batalla creo que o casco da Trip. Non imos pa tenda, non quero ir pa tenda, para deixar co consumismo. Poñemos a botar o menú principal. Perdón que lle acabo de dar aí un golpe ao micro. Imos a batalla rápido. Entendo que local podese xogar online a batalla, nin tan mal. Pensaba, digo, non temes nada. Multixogador, por que quería xogar eu só? Moi ben. Podo escoller entre moitos E podemos adicionar IAs. IAs e viñas. Non quero IA, xa está, vale. Iniciar batalla, non imos... Como sabemos quen é quen? Non o sabemos. Quen é quen e quen é Barbie. Claro, aquí non podemos coller ningún tipo de xogo ni nada, aquí simplemente soltanos. Vale, tieso un ou dos, vale. Cazar estrelas. Non, somos dous. Claro, eso, un e tieso dos, que dixen. Non sei. Aquí o frame rate. E isto está case inxogable, A un xogador tamén pasa en internet, eu creo. Pois isto en principio podes hasta 4. Pois... Bendito momento, dixen, vou pillar na Switch así xogamos 4 ou 8. Si, ou 16. Ben é certo que quitando este tramo final no multixogador, o resto do xogo iba bastante suave en Switch. Iso imos dar, que non é o habitual en moitos xogos en 3D, xa non entro no Sonic, porque o Frontiers probei a demo e dixen, me volvo pa miña Play 5 que me quedo onde estou. Eu o Frontiers pasei no na Switch e mira, nin tan mal. Quitándolle o frame rate e tal... É cuestión de acostumarse, pero cando probaches aí os 60... Xa. Pero está máis optimizado que a este. Que é dicir, o sea, xa vai máis fluido o Sonic Frontiers do que o Sonic Superstars. E aquí vemos... Nada, dándonos 10 puntos. Isto no modo... xogando por internet, non sei se aquí. Tamén en segunda posición na que quedemos temos un número de... medallas. Sí.
Este modo supervivencia, por exemplo. Polo xeral, do momento que teño identificado, de cada modo hai dous escenarios distintos. Podes tocar este. Este pode ser un Lego Green Hill, porque Lego todo o tempo. Listo. Estamos no mesmo lado, se queres, non? Vou facer aquí o que faría unha persoa mala, que intentar amolar. Parecen cascas de banana cando Pillas alguna dos monitores, Parecen Estamos riches, moi ben, fin. A ver se nos toca o de carreira. Senón o que nos queda é o de disparos. Sabes como che contei antes que eu era miope, non? Pois agora que a pantalla está pequeniña, está Sí. me custando Perdona. moito. Benchi. Vinci. Oliver e Benchi. Sí, eso xa fixemos outro día. Sí? Sí. Repito. No, porque dixen Benchi e escoitaron este comentario na casa. Isto que é carreira, non? O de disparar. Isto de disparar. Como se dispara? Co shift. Ah, pois xis. No, co shift. Poderse control non serve de nada. Claro, o 2 queda un poquinho aquela maneira. Onde estás? Ven para cá, morena. Non te daba a impresión de que este como o Green Hill 2 Smash Bros? Sí, Mesma fidelidade gráfica. sí. Sí, é Green Hill. Sí, é Green Hill. Este non é Lego Green Hill, pero é Green Hill 2 Smash Bros. Sí. Porque obviamente había que meter Green Hill de alguma maneira. Non, pero se está Lego Green Hill tamén. Non che con Lego Green Hill. Non che con Lego Green Hill, non. Green Hill sempre. Este de 2 non é moi divertido, eso che digo, Xa, estou non notando. E de 8 xa é un pouco máis caótico. Moi ben. Botache, por favor. Moi ben, pois xa estaría. Pois isto sería un pouco o... as gañas de vivir que temos. Co Sonic Superstar. Pois ata aquí Sonic Superstars. Así que agora